Benfica coa bola presenta o 11 galego da xornada. 94. Benvidos e benvidas unha semana máis o 11 galego número 94, como cada luns aquí no 11 galego. Antes de nada, unha aperta e moito ánimo na recuperación dende aquí a Rucho do Melias, que onte tivo que marchar en ambulancia no partido ante o Antela, nun choque fortísimo. Ao principio estaba todo o mundo, pois, evidentemente moi alporizado, porque foi, como digo, moi duro, ademais a ambulancia tardou en chegar. Así que nada, Odito, moito ánimo e a voltar canto antes o céspede. Unha aperta dende aquí para Rucho do Melias, cousas que pasan no mundo do fútbol. Dito isto, grazas, como sempre, está por aí Skullmart, grazas aos que estades en directo, grazas aos que o vedes resubido en YouTube. Para os que vedes resubido isto en YouTube, pois deixade un like aí, un comentario, non pasa nada, veña, que sempre estamos con moitas reproduccións, pero non lle dades o botonciño deste de que lle gusta a xente para que chegue a máis, Como decía a Telegaita, deixa un comentario e un like que non custa un carallo, que dades como adiós, Un grande a Telegaita, dende aquí unha aperta forte. Dito isto, Antón, que tal? Boas noites. Que tal? Boas noites, como estás? Aí estás agora, que non... Epa, Ei, epa, non epa. estás ou non estás? A ver, Estamos de luns outonal, xa non fai... Fai frío, sí, xa fai frío. Ademais, creo que estás morriñento do verán, que agora temos aí un prota e creo que estás morriñento do verán un pouco, non? Fixen unha pregunta por unhas festas. Sí, que... Bueno, 30 de setembro, a ver, a ti... Quedan 8 meses de temporada. A ti mola che sair tamén no inverno, Non sei por que estou así con esta voz, con esta gorxa. Se é por festas, eu non direi nada ao respecto. No, menor, no. Festas, ti? Que va? Non collas esa fama que despois non a soltas. Seino por experiencia propia que despois non a soltas, Pero bueno, de vez en cando hai que divertirse, por suposto, claro que sí. Bueno, hoxe imos trocar un chisquiño a orde neste 11 galego número 94, porque, pois, basicamente, os equipos da terceira preferente a estas horas moitos están adestrando. Entón, pois, imos variando un chisquiño os horarios, imos variando un chisquiño, digamos, a estrutura nos 11 galegos, non? E hoxe imos trocar a orde. Primeiro imos ir coa proteína e despois co ximnasio. Primeiro comezamos, como non, con el huevo de la abuela, Antón. O sea, aquí a orde dos factores non altera o produto. Por suposto que non. Ao final o importante é comer huevo de la abuela e ir ao ximnasio Exalta Centro Deportivo. É dicir, da igual, a orde na que o fagas da igual. Da miña casa, para ir ao Exalta, paso polo Carrefour, collo ovos de la abuela e xa está, non pasa nada. Primeiro, como os ovos, como sexa, cocidos, fritidos, escalfados, da igual, están todos boísimos, Claro que sí, a empresa de Melide, empresa familiar dos irmáns Casal, uns auténticos fenómenos que patrocinan, como xa sabedes, porque xa levamos 4 onces esta tempada, pois algo moi destacado que aconteza na fin de semana, como é tan destacado como comer un ovo da avoa, porque, evidentemente, están boísimos. En este caso, pega que flipas, nunca mellor dito, porque falamos da tortilla mecánica e o bazo da xornada. Así que, antes de nada, dentro vídeo, que para iso preparei, primeira vitoria do Betanzos no García Irmáns, primeira vitoria do Betanzos na tempada foi no García Irmáns, ante toda unha Unión Deportiva Ourense. Hoxe o noso protagonista é do Betanzos, da tortilla mecánica, imos co bazo da xornada. E hoxe temos un bazo que significa moito. Case xusto, xustiño, É que a duración do vídeo pensaba que era máis longo, xa che digo, O que dicíamos, hoxe non pode estar connosco en directo, iso vai por diante. Lóxicamente, que dicía Anxo antes, adestran moitos equipos hasta ahora, pero podemos gravar, podemos estar con el pola tarde. O que dicíamos, un bazo que significa moito na emoción, no sentimento dun equipo que leva por dentro, que sinte como propio. Ángel Fernández Casanova, un betanceiro defendendo a tortilla mecánica, feita evidentemente con huevos de la abuela, artífice do triunfo, co único tanto do partido diante da Unión Deportiva Ourense no García Irmáns, como agora mesmo, Odito,
está adestrando, falamos con él esta tarde, así que imos vou deixar o que nos contou o protagonista deste ovazo da xornada. En este 11 galego 94, o heroe na primeira vitoria do equipo de Alex Suárez, protagonista do ovazo da xornada con el huevo de la abuela por rachar cunha mala xeira, un ficaboleiro máis, como dixera na nosa última conversa, Ángel Fernández Casanova. Que tal? Moi boas. Hola, muy buenas, ¿qué tal? Encantado de estar aquí con vosotros. Agardo que siga sendo ficaboleiro. Siempre, siempre. Sin ninguna duda, sin ninguna duda. Non sabemos de quen é a autoría da foto, pero dicía por fin había que gañar polo civil ou polo criminal e gañouse Ángel. Pues sí, la verdad es que ya necesitábamos esos primeros 3 puntos para encontrarnos mejor en la categoría y ver que, vamos, que el proyecto iba avanzando, íbamos mejorando y por fin llegó esa ansiada victoria. Nun partido ademais contra un dos favoritos, non? Contra un Deportivo Ourense. Nunha mala xeira, pois lograr eses primeiros 3 puntos contra un dos chamados a estar arriba, ademais na casa, entendo que o punto de inflexión que precisa todo o equipo que non ten un gran inicio de ano, de curso. Sí, la verdad es un punto de inflexión porque empezamos la temporada con un partido malísimo ante el Racing Villalbés que nos hizo un poquito pues ver lo que es la realidad de la categoría, que vamos a tener que competir al 100% todos los partidos si queremos sacar resultados positivos y si no, pues que nos van a pasar por encima como nos pasó en la primera jornada. Creo que estamos yendo de menos a más porque el partido contra el Polvorín y luego contra el Barbadás se vio una mejoría muy grande del equipo. Solo pudimos sacar un punto en esos 2 partidos y bueno, y por fin en casa, delante de nuestra gente, pues pudimos sumar 3. Pero ese partido na primeira xornada, malísimo en canto ao resultado, non? Porque sí que é certo que comentamos aquí que vendo un pouco o resumo que podemos ver polas imaxes da Televisión de Galicia, tampouco parecía tanta diferenza, que prácticamente os goles do Racing foron accións illadas. Sí, pero yo creo que es más la sensación que tenía el equipo de que no estábamos cómodos en el terreno de juego y que era la sensación de que nos estaban pasando por encima, que ellos lo tenían más claro que nosotros lo que tenían que hacer y por eso digo que fue un partido malísimo. Bueno, que considero yo que fue malo. Sobre a acción do gol, imos ver a foto, ten a xente as imaxes na conta do En Xogo, como sempre. Gol coa zurda, chegando en segunda liña, bicando o escudo, dicíamolo antes, non? A xeira non era moi boa, pero un pouco a celebración tamén para os seareiros do García Irmáns. Estou aquí, temos que remar todos, pero eu vou tirar do carro todo o que poida. Sin duda, sin duda. Hai sentimiento betanceiro, hai que dejar claro que los de la casa vamos a remar más que nadie para que el Betanzos continúe el año que viene en tercera y hacerlo lo mejor posible. Ante un rival no que ten todo o mérito do mundo, non? Porque decías rachar esta xeira, pero claro, era a Unión Deportiva Ourense, un dos favoritos, a vosa necesidade, supoño que marcar tan cedo, pues influiu bastante no partido. Sí, influyó y muchísimo, porque como digo, en los partidos anteriores también contra Polvorín y Barbadás tuvimos ocasiones claras para hacer gol y que yo creo que si nos llegáramos a poner por delante, pues igual hubiésemos sacado los 3 puntos y en este partido tuvimos la oportunidad de ponernos por delante y muy pronto. Creo que hicimos una media hora muy buena y a partir de ahí creo que el trabajo defensivo de todo el equipo fue brutal y fue lo que nos llevó también pues, a sacar esos 3 puntos. Era un pouco o análise que facían tamén onte Borja Fernández e Alex Suárez despois do partido, non? Que os primeiros 15-20 minutos, non sei se polo factor necesidade, que ás veces é moi importante para sair a morder, como creo que saiu onte o Betanzos, pois foi moi beneficioso para vos. Creo que no primeiro tempo incluso tivestes algunha ocasión para ir con maior vantaxe o descanso e despois, evidentemente, tamén o dicía o míster onte, a Unión Deportiva Ourense, un auténtico equipazo, acaba sometendo a todos os rivais en ese segundo tempo. Houbo que poñer o mono de traballo, baixar o cu e axudar a defender todos, do dianteiro ao porteiro. Tal cual. En la primera media hora estuvimos muy bien, tuvimos varias ocasiones de hacer gol, incluso de cabeza casi puedo hacer el segundo y me la saca muy bien al Escobo, pero a partir de esa media hora es indudable que la UD Ourense tiene jugadores de muchísima calidad y al final pues empezaron a generar ocasiones. Y bueno, y el trabajo defensivo, no solo de la línea defensiva y el portero Ramón, que estuvo muy bien, fue, vamos, brutal. Que pasa que fora de cabeza a ocasión? Non a crías ou que... O de rematar, non?
Normalmente, bueno, no soy un jugador que remate muy bien de cabeza y cuando me la encontré, pues dije, hay que darle. Estamos gramando esta entrevista antes porque ás 9, cando se xa o directo do Once Galego, pois Ángel ten adestramento co Betanzos. Entendo que hoxe, bueno, un pouco recuperación, non? Porque García Irmáns así brandiño como adoitamos ver nas imaxes da televisión de Galicia ou como adoita estar o García Irmáns, se houbo que facer moito traballo defensivo, tira das pernas ou non? Sí, la verdad, el estado del campo a medida que avanza el partido, pues se va deteriorando y sí que tira bastante el campo. Pero bueno, no tengo yo tan claro que hoy sea tan recuperación como creemos los jugadores. Unha dúbida que teño eu xa a nivel de fricada miña, que teño unha teima tremenda. Datos de kilómetros percorridos tedes no partido? No tenemos datos, pero probablemente sea una barbaridad, sobre todo tanto bueno, de todo el equipo. Pero bueno, Juanciño también hace más kilómetros que yo que sé. O que estaba claro, Ángel, que era unha situación complexa, ademais de, bueno, de polos resultados, tamén, porque onte co teu gol foi a primeira tempada para Betanzos, importante tamén rachar esa seira para volver un pouco a inercia do final da tempada pasada. Sí, bueno, al final la temporada pasada acabas ganando todos los partidos y crees que esta temporada, que esta temporada que va a ir por el mismo camino, pero bueno, hubo muchos cambios en el club, hay jugadores nuevos, tenemos que adaptarnos unos a otros y bueno, y creo que hasta esa primera jornada que perdimos por 3-0, creo que hasta pudo venir bien como toque de atención. Dicíalo ti, non? Que hubo, bueno, bastante renovacións, pero tamén algún cambio, cesións do Fabril, fichaxes importantes como a de Antonio ou como a de Ramón. Tamén é certo que para a terceira en xeral creo que chegaron presupostos importantes, que se xa era igualada a tempada pasada, coido que aínda fan pois máis difícil conseguir os 3 puntos en cada partido, pero bueno, entendo que o obxectivo do Betanzos, dicíalo ti antes, non? Que por o ano esteades en terceira, sentar o equipo na categoría e ir continuando pouco a pouco, tempada a tempada na categoría. Sí, yo creo que sin duda, como dices tú, hay presupuestos que son, vamos, infinitamente superiores al que tenemos nosotros. Entonces yo creo que tenemos que tener claro que lo primero es asentarnos en la categoría, lograr la salvación y a partir de ahí, pues eso, lo que venga, pero teniendo claro que tenemos que dar el 100% en cada partido para sacar los 3 puntos y eso, y que el objetivo es la salvación. Bueno, para que a xente un pouco que se faga unha idea do que significa o Betanzos, xa non só para Ángel Fernández Casanova, senón para a súa familia. Terceira temporada, no teu caso, defendendo as cores do equipo da túa vila, do Betanzos, cando chegaches querías subir a terceira, aí estás. Coidamos que tú anais como secretaria do club, o teu irmán xogou no Betanzos, pero Sí. brazalete de capitán, Juanillo de Dora, para motivarlo, para ver se marca algún goliño ou... No, a ver, al final los capitanes lo decidieron los entrenadores, es un poco por la gente que más tiempo lleva. Están de capitanes también David Carneiro, que se fue el año pasado para el Miño, pero que lleva toda la vida en el club, que pasó por todas las categorías del club. Y bueno, Mon y Juan de Dora. Y estoy yo ahí un poquito por detrás, como de cuarto capitán. Pero bueno, los primeros son ellos. Contanos un pouco o que significa o Betanzos para a túa familia. Es algo muy importante. Al final estamos todos vinculados al Betanzos. Mi madre está en la secretaría. Bueno, yo ahora estoy haciendo también labores de coordinación de base y bueno, y también soy jugador del Betanzos. Mis hermanos jugaron en las categorías inferiores del Betanzos y el año pasado también con mi hermano mediano también jugué en el Betanzos. Entonces, el Betanzos, bueno, significa mucho para nuestra familia. Está todo o tempo no voso día a día, digamos. Sobre a túa sobre a túa posición concreta no campo, dicía antes Antón, viñas do Arzúa cando chegache o Betanzos, e creo que no Arzúa xogabas un chisquiño máis retrasado que nestas 3 últimas tempadas, coido que agora xa estás máis asentado nesa posición un pouco, non sei, de interior, quizáis, así máis de todocampista, non? Como neste gol desta fin de semana de chegar, de estar atrás, pero tamén de chegar en segunda liña. Sí. En el Arzúa, bueno, también es un poco el cambio de la filosofía de cada entrenador. Al final, con Alberto Mariano, me pedía unas cosas, Noé, el año pasado, pues otras totalmente diferentes y bueno, al final yo lo que tengo es que si quiero jugar, tengo que adaptarme a lo que me pidan y en este caso es eso. Hay una especie de interior que llega a posiciones de remate y que también le toca bajar a defender.
Digo que falando de Noé, falando de Alex e dese troco da tempada pasada que foi brutal para salvar a categoría, como falábamos antes, entendo que foi un pouco máis o típico que se fai no fútbol de mover o avispeiro e que a motivación volva a xurdir nos xogadores, por dicilo así, que máis un tema futbolístico, porque con tan poucas xornadas non é unha cuestión de estilo de este xoga así ou xoga doutra forma e vaille vir mellor o Betanzos. Creo que máis é unha cuestión de cambiar a confianza, non? De trocar un pouco a cousa. Non sei que diferencias notas agora que xa empezou Alex dende cero no estilo de xogo do Betanzos, que como vai xogar de diferente o Betanzos do que plantexaba Noé do que plantexa esta temporada Alex Suárez? Bueno, yo creo que sí, que al final de temporada lo que necesitábamos era más un cambio a nivel mentalidad, pero el equipo tenía una identidad clara y eso es todo gracias vamos, básicamente gracias a Noé. Él, vamos, ese gen competitivo que tenía el equipo y saber lo que tenía que hacer en cada momento, sin duda es gracias a él. Y Alex, cuando vino, pues supo complementar y nos dio esa pausa que necesitábamos igual en zonas finales cerca de portería y nos vino bien. Pero eso, recalcar que el trabajo, que fue trabajo de los dos, que no es solo que viniese Alex y bueno, y que salvásemos la categoría solo gracias a él, que también, pero el trabajo de Noé y Juan de la temporada pasada pues también fue importante. Dicía que contanos un pouco como ves a terceira. Levas un porrón de anos nesta categoría, sabemos que controlas bastante do tema, non só do Betanzos. Agora nesta xornada, non? Primeira vitória do Arousa, que comezará a coller velocidade. A sorpresa, unha das badaladas, foi que o Boiro venceu 0-3 diante da Sarriana no seu campo. Non sei como ves un pouco a igualdade que hai este ano na terceira galega. Yo creo que va a ser un poco como la temporada pasada. O sea, ya vimos la temporada pasada que estaba todo apretadísimo hasta el final y yo creo que esta temporada va a pasar más de lo mismo. Hablas ahora de la Arosa que solo lleva, bueno, que acaba de conseguir su primera victoria, pero no es un equipo que esté hecho para estar ahí. En cuanto coja carrerilla, va a ser muy difícil frenarlos. Otro equipo, por ejemplo, que el Arteixo, que nos toca este fin de semana, no creo que sea tampoco un equipo para estar ahí abajo. Entonces, creo que va a estar como el año pasado. Va a ser una categoría muy, muy, muy competida y eso. Que en los pequeños detalles se va a decidir todo. Sí, señor, os pequenos detalles, tan de moda no fútbol actual, o de pequenos detalles ha de estar un chisquiño por riba no físico do contrario para poder levar eses balóns divididos, por exemplo. A miña seguinte pregunta era xusto sobre o Atlético Arteixo, porque pois se antes falábamos dese sair a morder nos primeiros 15-20 minutos pola necesidade que tiñades esta fin de semana no García Hermáns, pois o Atlético Arteixo é un dos dous equipos que aínda non puntuou. Ademais, esta fin de semana remontoulle o polvorín, porque empezou por diante, ten que estar xurando en arameo o bo de Juan Ribeiro, que é un clásico tamén da terceira, e imagino que ese factor, non, de necesidade, primeiras xornadas, pero xa como que xa tes a mochila dos resultados anteriores detrás, hai que xogar con iso para visitar Ponte dos Brazos na próxima xornada. Sí, a ver, va a ser un partido, ya te digo, muy, muy, muy complicado, porque ellos, yo creo que, o sea, van a tener que empezar a sumar cuanto antes. Esperemos que no sea contra nosotros y creo que va a ser vital para llevarnos los 3 puntos de Ponte dos Brazos, ponernos por delante. Si nos ponemos por delante, también podemos jugar un poco con la necesidad que van a tener ellos de venirse arriba y querer remontar el partido, y yo creo que por ahí va a estar la clave de poder sacar los 3 puntos. Tenemos que aprovechar las ocasiones que probablemente vamos a tener y yo creo que eso va a ser lo que va a determinar quién gana el partido. Arriscándome un pouco a que a resposta sexa partido a partido, que sería un pouco lóxico, era fundamental vencer onte diante da Unión Deportiva Ourense, porque mira o calendario do Betanzos e claro, ve, Unión Deportiva Ourense, Atlético Arteixo e Arousa, un tríptico de partido moi complexo, tendo en conta a nivel clasificatorio que o que viñades, e despois dous rivais directísimos como Valadares e Vilalonga. Claro, era moi importante, polo menos agora neste trío de partidos complicados, sacar algún punto deles. Sí, pero te pones a mirar también contra quién, quiero decir, perdimos la primera jornada, la siguiente jornada empatamos contra un rival que también yo creo que va a ser directo, y contra el Barbadas perdimos. Quiero decir, al final le ganas contra el que en teoría no cuentas que puedes sacar puntos por lo que piensas como piensas que va a quedar en la clasificación.
Entonces, yo creo que también partido a partido, sí, pero igual cuentas con ganar, por ejemplo, cuentas con ganar el partido del Arteixo, lo pierdes y ganas en Arosa. Quiero decir, al final no sabes dónde vas a sacar los 3 puntos ni dónde no. E iso tamén é un pouco que fai atractiva a terceira para o espectador neutral, non? Que ao final todas as xornadas hai badaladas, hai sorpresas, como ti dis, o de facer quinielas a principio de tempada está moi ben, pero ao final calquera pode gañar na lomba, o Arousa ou un equipo que en teoría a xente pense que vai estar abaixo pode gañar a Sarriana, que vende revelación, etc. E iso tamén é o bonito da terceira, non? Que estea tan igualada, e por iso eu creo que en Galicia hai tanta afección pola terceira galega, porque aquí todo o mundo compite, todo el mundo quiere los 3 puntos, notas en o césped. Sí, sin duda. Cada partido es una guerra y bueno, y es lo que tenemos que hacer nosotros. Competir al 100% todos los partidos, porque si no, lo vamos a pasar muy mal. Vou a trocar de tercio, xa vou a deixar o fútbol de lado nesta entrevista para ir un poquinho rematando. Pregunta, creo que entraría dentro da sección de información cultural, que non sei se lembra, Anxo, de que cando fomos o ano pasado a Betanzos, non sei se había certa tristeza ou como catalogalo, porque non había o globo das festas de San Roque en Betanzos, que este ano sí que houve, así que tal as festas por ali? La verdad es que genial. Tuve la suerte de poder colaborar en ese día ir a echarlo, allí a la Plaza del Campo, que se reúne todo el pueblo para ver cómo sale el globo, y este año pues podemos decir que el icono de Betanzos pues salió. Logo desta pregunta, eu creo que se nota que boto un poquinho de menos o verán, que miro pa aquí. É de día, pero parece, bueno, deixo xa a morriña do outro lado. Estivo ben. Está chulo Betanzos, hai que recomendarlo a xente, por suposto. Non só pola tortilla, que ao final é o que leva a fama, sí. Pero... Mesturando o bazo de tortilla, creo claro, que... Claro que sí, el huevo de la abuela, para facer tortillas en Betanzos é o que máis emprega. Creo que na última vez que falamos, no repaso da actualidade co que faláramos contigo, non fixeramos a pregunta clásica, que é a que lle facemos a todo o mundo que pasa polo Once Galego, e teño curiosidade por facercha, que digamos, coñecer un chisquiño máis a Ángel Fernández Casanova fora do céspede, ademais da vinculación co Betanzos, non sei, a que te dedicas, estudas, traballas, en que ocupas o teu tempo libre, etcétera, etcétera. Pues ahora mismo estoy trabajando en un centro de día como terapeuta ocupacional y después, pues eso, hago las labores de coordinación de la base en el Betanzos y bueno, que todo eso pues ya me ocupa bastante parte de mi tiempo, el tener que ir a ver partidos todos los fines de semana, pues quieras que no, al final echar toda la mañana en el Carregal y parte de la tarde pues hace que no puedas hacer otras cosas, pero bueno, yo encantado. Y el resto del día pues trato de pasarlo eso con mi pareja y con mis amigos. Non quero retirarte, pero ves un futuro no banquiño do García Hermáns ou mellor dende arriba vendo... Mira, por ahora no... La única experiencia que tengo en los banquillos es el año pasado con un Benjamín del Betanzos. Creo que igual esta pregunta, si tenéis por aquí algún día, que ojalá que sí, a David Carneiro, igual es el futuro del banquillo del Betanzos. O sea, ti máis dirección deportiva e coordinador da base máis que adestrador, por exemplo. Poderíamos dicir, a día de hoxe, evidentemente despois vai cambiando a cousa e as intencións de cada un, pero a día de hoxe dirías que sí. Sí, a día de hoy yo creo que sí, pero bueno, tampoco me importaría echar una mano de segundo... Sí, de segundo, yo creo que máis de primer entrenador. Os focos pa outro, Ángel sempre humilde, sempre o brazal por resto, eu bico escudo, pero brazal por resto. Eu baixo a defender, pero iso, o protagonismo para outros. Ángel, un placer que estiveras aquí connosco neste Once Galego número 94. Parabéns por esa vitoria e por ese gol. Nada, mellor das sortes para o que resta, vale? Unha aperta forte e hai que repetir o da tortilla, Perfecto, cuando queráis ya sabéis que estáis invitados aquí a venir a Betanzos a comer la mejor tortilla del mundo. Unha aperta forte. Grazas. Un abrazo, chao, chao. Sí señor, que grande Ángel Fernández. Mima, como está o chat, Xa andan por aí buscando prota, Antón? É que ben saiu a transición, porque estamos aquí xa preparados para que a xente está agardando. Bueno, saiu máis ou menos. Vamos a ver se sai ben. É dicir, o primeiro paso saiu ben, agora toca o segundo.
Así que non cantemos vitoria demasiado cedo, pero polo Son de agora... optimista por naturaleza. Alégrome moitísimo. Bueno, e antes de nada, evidentemente, Ángel Fernández, o bazo da xornada, el huevo de la abuela, no Carrefour, e no día, aí podedes mercalos, son tremendos, os mellores ovos do mundo, sempre apoiando a Fica coa bola, o bazo da xornada, Ángel Fernández, porque esa vitoria, pois evidentemente, racha cunha xeira moi negativa do Betanzos, e veremos se un punto de inflexión para empezar a sumar a partir de agora. Temos os ovos, agora toca o ximnasio, toca evidentemente o patrocinio Exalta Centro Deportivo, o mellor ximnasio do mundo. E antes de nada, Antón, quero que mires estas fotos. Onte estaba por aí o típico, non? Mirando historias de Instagram ata as 5 da mañá sen poder dormir. Vin isto por aquí que subiu Exalta. Primeira historia: hola, queríamos recordarvos que levamos casi 9 anos con vos e nunca cobramos matrículas. Tampouco fixemos ningunha oferta nin promoción. E queremos comunicarvos que para outubro... E ti que pensas que vai pasar, Antón? En outubro, Aguarmil. En outubro, tampouco. Falta sorpresa. Tampouco. Nunca se sabe, pero vale. non é o noso estilo, dicía o Exalta Centro Deportivo. E despois disto, dixeron, ollo, a foto esta mola moito, Antón, mira. Traballo o máis honesto posible dende os inicios. Por iso estamos tan orgullosos de que o Exalta Centro Deportivo pois patrocine esta sección do MVP de cada fin de semana, xa sabedes, mellor ximnasio do mundo na avenida Lugo 6 baixo en Pontevedra. Imos co xogador Exalta da xornada. Aí está, e ademais hoxe ten intrahistoria, vou na contar, vai un speech longo, xa sei que a xente está agardando, pero vou na contar, hai intrahistoria, porque o protagonista de hoxe máis eu temos un coleguilla en común, seguro que el tamén está escoitando, así que creo que lle vai facer graza, eu coñezo polo FIFA, por xogar o FIFA, e o bo de Llaguito, ui, que pasou aí, Antón, estás por aí? Non pasa nada. Dicía que coñezo, temos un colega en común, e o bo de Llaguito, dende aquí unha forte aperta a Llaguito, e dende que asinou este futbolista co que imos falar agora no Viveiro, pois sempre me estivo en riba, non, enrumbando a cabeza, comendo aí un pouco a orella, para que o metersemos no 11 galego, para que faláramos ben del, etc, porque el sempre dicía que era boísimo, que era unha pasada, etc. De feito, este ano, Antón, teño que recoñecer que este xoves, Antón, hola, 1, 2, aí está, Antón, este xoves estiven a piques de metelo no 11 de mellores sub-23, pero finalmente, pois non o metín. Bueno, está sendo un pouco complicado, pero son cosas do directo, é o que pasa, non pasa nada. Tens moitas distraccións. Efectivamente, e ao final, pois, caloume a boca, non o metín no 11 de mellores sub-23, e caloume a boca con 2 golazos esta fin de semana en Cantarrana na vitoria do Viveiro, un Viveiro que ollo como anda, ollo como empezou a fin de a tempada o Viveiro. Caloume a boca o voz de Adri Lombao, que é o noso protagonista de hoxe, é o noso xogador Exalta da xornada. Foi elixido mellor futbolista, non estou seguro de si no propio torneo de Brunete, o mítico, ou nun similar, pero foi elixido mellor xogador, o sea que ven de lonxe a súa historia. Apuntaba maneiras, como digo, dende pequeniño. Ollo co alcume, Antón, porque chamanlle o Chinito Lombao, o cal está top. Formado na canteira do Depor, pasou polo Ural antes de recalar no Viveiro, era un habitual das convocatorias da selección coruñesa sub-15 que adestraba o querido Peli Cantona. Coñecemos moitos datos, agora toca ordealos, imos falar por fin con el. Adri Lombao, xogador Exalta da xornada, que tal? Moi boas. Buenas. Estivo ben, o tipo falando 4 minutos enteiro e el boas, e xa está, nada máis. Ao final é así, non? Sí, a ver, a mí te voy a ser sincero, a mí esto de hablar así en público siempre me costó, ¿eh? Bueno. Ya mis compañeros me llevan vacilando todo el día, siempre me va a ser difícil. Pero das fe de que a historia con Llaguito e o do FIFA é así, non? Das fe. Sí, sí. Ese amigo en común témolo. Sí, es muy buen amigo mío y sí.
Sí, señor. Bueno, primeiro de todo, parabéns, dous golazos esta fin de semana en Cantarrana. Tranquilo que o dos nervios aquí en Fica coa Bola adoitan ser charlas moi distendidas como se fóramos aquí todos colegas, así que non te preocupes que eses nervios van seguir corrixindo. E nada, eso, moitos parabéns e vaya partidazo, non? Tanto a nivel individual como colectivo. Sí, la verdad que salió todo bien y va, desde el principio de temporada parece que vamos muy bien y ojalá siga así, la verdad. O torneo ese que dicía eu foi o de Brunete ou non foi? No, fue, creo que, no es que yo me olvido bastante, creo que en Arosa, el de la Rosa que es en Alevines. Arosa Cup, puede ser. Creo que, si no me equivoco, no me recuerdo muy bien. E non houbo ningún Real Madrid por aí que viñera a intentar ficharte como o caso Bugarín. Mira que deu que falar ese caso, No, yo de aquellas no. Todo, yo desde pequeño siempre en el deporte. Bueno, por situarnos un pouco agora, segundo ano no Viveiro, toca darse cada un pasiño adiante agora con Handry como adestrador. O ano pasado tiveche protagonismo, lembraba Anxo aquel susto contra o muro que foi tremendo, menos mal que quedou como, bueno, pois eso, nun susto, pero semella que neste novo Viveiro pois tes que dar ese pasiño adiante como moitos outros rapaces xoves que hai no equipo, non sei un pouco como ves. Sí, el año pasado, a principio de temporada, empecé bastante bien y, bueno, después tuve momentos y que la verdad que me sirvió bastante para aprender. Y este año sí que somos gente joven y un grupo, la verdad que muy bueno y sí que toca dar un paso adelante. Tanto yo como otros también y sí que es lo que toca si queremos seguir así. Andan polo chat vacilando un chisquiño, por suposto, tamén compañeiros e, por suposto, o mítico Jatalim, que é máis clásico que clasiquín, nunca mellor dito a rima, nun 11 galego, preguntaban que cantos anos ten o cadete este. Cadete creo que xa non, pero bueno, sí que tes cariño de rapaz aínda, non? Ano 2004 sí. ou estou trabucado? No, 2004, pero siempre me lo dicen, siempre parezco por la calle y todo, siempre me dicen que parece que tengo 15, 16, siempre me dicen que parezco mucho más joven del que soy. O alcume de chino... Y, a ver, Dalle. ya, porque también tengo los ojos así un poco achinados y de pequeño también en todos los equipos y más mis amigos siempre me llamaron así. Y sí que parezco, soy el pequeño, me refiero, en el vestuario ya soy el pequeño porque ya parezco más pequeño, entonces siempre ya tengo esos dos apodos. Dalle, Bueno, a xente polo chat, sí, un pouco que imaginas. Mira, Alex Mateo 26, era un colega tú, Teu, está un pouco nervioso, Manu Martínez, te amo Adrián, te amo Adri, bueno, está a cousa alporizada todo, algún que... Juan López, mira, Juan López con él falamos o ano pasado, que a ver se te peinas un pouco. Chiquitín, vai po Arsenal, bueno, hai de todo no chat agora mesmo, imagino... Conta a túa historia co Presbanca... Un tal Turito, que tamén debe ser bo personaxe. Es Arturo, sí. Arturo del equipo, sí. Sí. Está mancado, creo. Está claro que se pasa aquí no chat, no vestiario ten que ser día a día tamén, non? Sí, la verdad es que es día a día, desde por la mañana hasta por la noche, siempre. Pero a ver, eso también luego en el campo se ve claro, se demuestra que somos un equipo que estamos de bromas, estamos de risa siempre. Y al final el grupo se nota luego. Pero ti tes cara de pillabán, ti creo que eres dos que lle responde os vaciles tamén. Non creo que quedes calado nunha esquina, No. A mí me gusta también vacilar mucho. También me gusta vacilar. Sí. No, a todos, además. Un por un, tes para cada un vacile. Non sei cales consideras, volvendo un pouco ao fútbol, as claves, non, deste inicio tan bo do Viveiro. Non sei se inesperado ou non, pero dende logo un gran inicio. Cales porías que esas claves, esas 3-4 claves que lle das, ademais desa comunión do Viveiro, do vestiario? Pues, sinceramente, aparte del vestuario, yo creo que, sobre todo, que somos defensivamente un buen grupo. Defensivamente estamos muy bien y en portería tenemos a Ayub, que muy bien también, y luego que fichamos bastante bien este año. Tenemos el grupo del año pasado, que renovamos 10, 11, y la verdad que después de renovar ya sabíamos que íbamos a hacer un buen equipo. Y después, que más cosas, pues
No sé, que arriba fichamos bien a Lucas, tenemos a Germán que bastante bien. Está Y enchufado, no sé, Germán está enchufado. eh, sí, la verdad que sí, le entran los goles por todos lados. No sé, yo veo un equipo que lo podemos competir a cualquiera, entonces eso al final, si nos lo creemos y todo, vamos a ir para adelante, yo creo. Que lembranzas tes, pregunta Jatalín, de levar o 10 no Ural en División de Honra con Brais Montes? Pues ese año fue un año a nivel de resultados difícil porque no salió las cosas como salió, pero yo en nivel personal me hizo coger mucha confianza. Y la verdad que crecí mucho y a mi entrenador, a Bryce, le estoy muy agradecido, la verdad, porque me dio mucha confianza y después de salir del Depor, pues me vino bastante bien. Falando de adestradores, o ano pasado Alberto López, agora no Racing Vilalbés, mérito tamén de este bon inicio de Jandri, non? Non sei, a nivel individual, se falou contigo a principio de tempada, se ese pasiño adiante do que falábamos, Jandri tamén che dixo, oye, este ano tes que dar ti o do de peito un chisquiño máis por xa levar un ano no Viveiro, ou se falou contigo especialmente? Sí, la verdad que contábamos que iba, ya lo conocíamos el año pasado, que era nuestro segundo, y la verdad que sabíamos que tenía mucho fútbol en la cabeza y que iba a saber demostrarlo. Y conmigo personalmente sí que habló desde el principio y ya lo sabía yo tanto, pero también me lo dijo él que me iba a dar confianza y que tengo que dar un paso adelante. Y pues poco a poco. Bueno, creo que hai que ver o gol, non? Ou que? Eu creo que vai tocando, non? Temos Xa que o temos. onte Adri Lombao, 2 golazos, pero sobre todo sobre todo este auténtico charro, xogada de Rolle pola dereita, o balón cara ao centro, recolle aí Adri Lombao, zurda, e para dentro. Creo que che din que tes que tirar un pouco máis, ou non? Sí, siempre me lo dicen, desde ya el año pasado me lo dicen porque, no sé, yo desde pequeños jugué, no jugaba en banda, jugaba en el dentro y siempre era de darlas y no estaba acostumbrado a tirar y tengo que, ya desde el año pasado, tengo que mentalizarme más en tirar. Enfumalas, como Y se suele bueno, dicir, Claro, enfumalas. poco a poco para pillar confianza, porque al final los números es lo que cuenta. Bo gol, A celebración tamén, Sí. no indo para o banquiño. Sí. E o segundo gol, que nos contas? Como foi? Que dese non temos vídeo. Ese es el segundo, el primero ese es el de la segunda parte, el primero es en la primera parte, el Lucas, una jugada de Lucas que la pone al segundo y veo que mi lateral falla, que no va a llegar y nada, me llega y con el interior la meto a un lado para asegurar el gol. O sea, un gol normal para empatar y bien, pero nos veía bastante, íbamos por detrás del marcador, pero nos veía tranquilos para que podíamos sacar el partido bien. É que onte tocou remontar, ademais, creo que eran os primeiros goles que encaixaba o Viveiro en toda a tempada, non, Antón? Temos por aí o dato. Sí. Os dous primeiros goles onte na tempada, por lo tanto, eso. O que dicías, primeira vez que vai o Viveiro por detrás do marcador, que toca remontar e o equipo vemos que responde. Sí, y eso después a otros partidos lo vas a notar, vas a tener ese pensamiento de que se te adelantan y vas a pensar, mira, contra Villalonga en casa, cuarta jornada, mira lo que pasó, se te adelanta minuto 10 y lo sacaste adelante bien. Entonces eso a otros partidos nos va a venir bastante bien. Bueno, se son os dous primeiros goles que recibe o Viveiro, creo que tamén son os dous primeiros goles de Adri Lombao na terceira galega, así que preguntarse un pouco que sentiche no momento. Limos por aí que te lembrabas un pouco do teu pai que anda fastidiado do xeonllo, non sei un pouco que nos contas dese momento. Sí, no, cuando metí el primero no pensé en nada porque íbamos 1-1 y corrí ya para volver a seguir jugando, pero con el segundo sí que me acordé, metí y me quedé un poco embobado porque ya me vacilaron, porque me quedé así en plan y nada, me acordé mucho de mi padre, eso es verdad. Me dio rabia porque no pudo venir, pero no pasa nada. Y nada, luego lo fui a celebrar con todos y lo fui a celebrar con Juan luego, porque va a estar lesionado de bastante, entonces me dio también que me llevo muy bien con él y me dio así un pouco de pena. Unha aperta dende aquí para Juan, por suposto. Falábamos da vinculación familiar, dixeche que dende pequeno, non? O teu pai pois acompañoute sempre no mundo do fútbol, pero creo que no feito de asinar no Viveiro dende Ural tamén influiu túa nai, pode ser? Por algo de vivir en Viveiro ou non? Sí, porque yo
yo desde pequeño siempre los fines y por verano vengo aquí porque es mi pueblo y mi madre tiene casa aquí en Galdo, que es aquí al lado de Viveiro, y entonces tengo familia aquí. Entonces, pues me resultó más fácil porque ya conocía gente, ya no era ir a un sitio desconocido. Y entonces, pues dije, para adelante. Boa zona, Viveiro, sí señor. Preguntaba Sí. aquí o amigo Arturo que che pasa cos cans, que creo que lle tes medo ou non sei que. No, pero yo tengo muchas historias porque soy muy despistado y entonces se ríe mucho de mí. Y tengo una con el perro este año cuando llegué a casa que entré, el primer día que llego a casa y entré y lo dejé fuera 2 horas y hice la cena, cené y luego pues, no estaba. Entonces lo dejé fuera de casa y se lo conté y ya pues queda la anécdota del vestuario. Pobre can, Bueno, macho, pobre pero can. por lo menos sería verán, por lo tanto tampouco, bueno. Claro, sí, por eso. Pero queda la anécdota y siempre me vacila. Pobre can, macho, pobre can. Deixalo de porta fora, anda, que... Tamén dicía por aquí que eres máis de cadelas que outra cousa, ou non? Hai moita festa en Viveiro, ou que? No te creas. En verano sí. Pero luego no. Aquí la verdad que es un buen sitio para centrarte solo en el fútbol, la verdad. Y bien, pero sí que en verano sí que hay bastante. Para el pueblo que es relativamente no es muy grande, sí que hay bastante ambiente. E volvendo ao fútbol, 10 de 12 puntos nestas 4 primeiras xornadas. Ten por aí o dato, Antón, de que para lograr estes 10 puntos o Viveiro ano pasado foi na xornada 12 cando chegou a esa cifra de 10 puntos. Non sei se falades de obxectivo específico dentro do vestiario, entendo que non, porque o de partido a partido está máis que instaurado, eu creo que en todos os equipos, en todas as categorías, pero sí que é certo que todo o que sumedes agora, pois home, se despois veñen maldadas ou hai mala xeira, pois vai axudar, non? Para calmar un pouco os ánimos, para estar máis tranquilos. Sí, al final sabemos desde la primera jornada que nuestro objetivo es no descender, mantener la categoría. Y ahora mismo es lo bonito de que vamos así y luego si vienen malas, no van a ser tan malas, porque haciendo estos puntos, pues no vas a estar tan mal como, por ejemplo, el año pasado, en Navidades, en enero, estábamos en el pozo casi que ya se contaba con nuestro descenso y tuvimos que hacer una segunda vuelta muy buena y al final empezando así este año vamos partido a partido, que es verdad que todos los equipos van así, pero hay que disfrutar del momento y hay que aprovecharlo, que son rachas en el fútbol al final. Falábamos antes, non, dos reforzos do Ibeiro, outras actuacións individuais que chaman un pouco a atención. Germán Yamatei, xa falábamos, non, que leva 3 goles, pero leva 3 goles en 3 anacos de xogo, porque non sei se estivo tocado, que non xogou a semana pasada, esta semana entrando do banquiño caza outra vez para dentro, en poucos minutos. Como está levando tamén o argentino esa adaptación ao vosso equipo? La verdad es que desde el primer momento que vino ya se le veía un jugador que podía aportar mucho y ya lo conocíamos el año pasado de que estuvo en la Sarriana y también no contó con muchos minutos y me acuerdo que cuando jugamos contra la Sarriana, Alberto, nuestro entrenador del año pasado, nos había dicho que Germán era el jugador de la categoría que más goles metía por minuto jugado. Entonces, pues este año ya se ve que está aquí y está aportando mucho. Y eso habla muy bien de él. Cando falábamos o ano pasado con Juan, coido que o que resaltamos despois para subir ese reel, non, do resumo da conversa, foi con Rolle esa, non sei se multa ou non multa porque se quedou dormido e houbo bronca de Alberto López. Jandri Rego, digamos que é máis laxo con eses temas ou tamén hai boa disciplina no Viveiro este ano? E se liache algunha tamén a podes contar. Este año hay disciplina, pero tema multas también estamos mucho más que el año pasado, pero sí que este año de momento nadie hizo nada, porque también esa superarla es difícil.
Sí, señor. Pero no, este año de momento bastante bien, no, ninguna liada en el vestuario de nadie, la verdad. Por lo de agora, tocamos madeira. Con este bo inicio, que tal o ambiente en Catarrana? Ves a xente de Viveiro enganchada co equipo, que sempre sabemos que adoita estar aí, tamén a xente da base, non? Que tamén nos contaba Juan o ano pasado que adoita apoiar moito o primeiro equipo, pero non sei, que tal notas o ambiente? Comparado tamén, ti xa estivecho o ano pasado, así que non sei se mellorou algo a cousa. Pues la verdad que desde el año pasado a mediados el ambiente muy bueno y este año ya se nota tal y como vamos, se nota mucho mejor. La base ayuda mucho, allí le llaman la caldeirada de raya y ayuda mucho y luego en el pueblo la verdad que ayudan bastante y vienen, el otro día por ejemplo ya lo hablamos en el vestuario que era un partido que no recordaba tanta gente en Cantarrana y la verdad que sí, que se ayuda y eso se nota, nos tenemos que hacer fuertes ahí sobre todo en nuestro campo. E eso se nota, si nos ayuda. Outro das cousas que ten Cantarrana, outro factor que ten o campo do Viveiro é o céspede, que cando chega o inverno, pois xa viches un pouco a tempada pasada, non? Que non está nas mellores condicións. E claro, pensando no teu fútbol, o que dicías de ser zurdo, que habitualmente teñen máis calidade, acostumado a xogar por detrás na media punta, agora acostado en banda, igual iso perxudica un pouco o teu fútbol, pero tamén tens que adaptarte, non? Sí, la verdad es que a partir de, yo lo vi el año pasado, a partir de octubre, noviembre y sobre todo si entrenamos por semana allí, el campo se embarra, se pone muy impracticable. Pero al final eso a mí me hace que me tenga que acostumbrar. Si quiero jugar y tengo que acostumbrarme. Y eso, a ver, me viene bien porque al final te tienes que acostumbrar a otros tipos de juego. Porque yo al final estoy acostumbrado al otro, pero bueno. Aquí me toca adaptar porque el campo se pone muy malo y ya todos los equipos ya lo saben que no es lo mismo jugar, por decirte, en Ocouto, ahora que vamos a Barraña, que venir a Cantarrana con el campo. E que ao final, para ti, que estás formado na canteira do Depor, que sabemos como son as canteiras importantes, que ao final, en moitas categorías, aínda que sexa división de honra ou de outro tipo, pois están acostumados a ter moito balón, a xogar en campos no que hai pois futbolistas con moi bo pé, non? Tamén ser dominadores, digamos, tamén o paso polo Oural na división de honra. Cando chegas ao Viveiro, claro, para ti, que ademais eres un tipo que físicamente é pequeniño, pois non hai mellor maneira de curtirse, porque a terceira xa é unha categoría moi dura en canto a centrais corpulentos, xente que ao mellor podería ser non o teu pai, pero prácticamente gañar duelos individuais indo ao choque. Tamén estás botando un pouco o corpo, non? Hai que curtirse desa forma, digamos. Sí, ya desde que llegué el año pasado ya Alberto ya me decía que es lo que toca y es lo que toca, porque al final ya me tengo que meter, ya me metí en gimnasio, te tienes que poner fuerte si quieres al final chocar, jugar y sobre todo es un juego muy diferente, o sea, es otro juego, que aprendes mucho, sí, pero es otro juego. E de aí ven o da presbanca ou non? Sí, eso es porque yo voy al gimnasio siempre con Arturo y yo tengo una broma del vestuario de mi pecho y tal, y siempre me vacilan. Y un día yendo al gimnasio, yo soy así, y le dije, no me gusta, me veía mi cuerpo y dije, no me gusta, no quiero hacer más press banca, que ya no me gusta, ya tengo demasiado. Y ya se reía mucho, se reía todo el vestuario ya. Y entonces ya queda ya otra anécdota más. Demasiado si te contara todas, estábamos aquí. Hasta las 12 de la noche. No, si te contara todas, estábamos aquí hasta las 12. Y si empezaran a decir que te contara todas. Dale, Antón. Sí, bueno, a facer esta pregunta tendo en conta un pouco como vades esta tempada, igual é un pouco desestabilizador dunha prensa que é diferente a nosa, pero bueno, sempre preguntamos isto, e vamos preguntar isto a rapaces sub-23, que o escaparate da terceira para rapaces sub-23, tendo en conta como bueno, o que contan esas fichas en categorías como a segunda federación, é moi importante. E claro, se vemos o teu nivel, se vemos o teu proceso de adaptación, como estás, se das ese paso adiante esta tempada, imaginamos, non, que haberá opcións de subir de categoría, tendo en conta que vas a ser sub-23 aínda 2 anos máis. Pues sí, ojalá, al final tengo que trabajar mucho y ojalá, al final esos son mis objetivos personales, desde luego, al final si juegas en tercera y estás dispuesto como yo a, por ejemplo, yo soy de Coruña y venir aquí a jugar
es porque quieres en un futuro pues intentar llegar lo más lejos posible. Entonces, es lo que te dije antes, seguir trabajando poco a poco y ojalá que salgan las cosas bien. Se llevai ben o Viveiro, vai ir ben a Adri Lombao, teño a sensación. Se algunha dirección deportiva da segunda federación ten que chamar a Viveiro a rematar a tempada, tes a xente ou sería persoalmente Adri Lombao? No, a ver, tengo gente, pero a mí eso tampoco me incumbe mucho. No me... Tampoco... Si me ese gusta, tema no si me gusta, centrado no Viveiro, Sí, que pues... estoy en lo mío y... E na press banca, para mellorar o peito. Queda a pregunta clásica, non sei se tes algo máis por aí, Antón, se non fago a pregunta clásica. Ok, pois... Pa diante. Xa sabemos un pouco a resposta. Sí, pero... a pregunta clásica basicamente sempre lle preguntamos a todos os que pasan por aquí polo 11 galego que a que se dedican máis ao lado do fútbol para coñeceros un chisquiño máis, pero no teu caso sabemos que estás estudando matemáticas, así que non sei, primeiro como levas ese tantos kilómetros, non, de coche, Santiago, Coruña, Viveiro, porque ademais creo que vives en zonas distintas durante a semana, e despois, claro, estudar matemáticas, ollo, non debe ser fácil, non sei se eras dos coquiños cando estudabas de pequeno, e que tal se compaxina, non? Estudar unha carreira dura como matemáticas co fútbol. Pues sí, yo hago lunes y martes estoy en Santiago y miércoles a la mañana para estudiar, para ir a clase, lo que pueda. Y luego miércoles, jueves, viernes entrenar aquí y estoy aquí viviendo. Y por fin de semana estoy en Coruña, así que la verdad que tengo kilómetros y kilómetros por la semana. Pero bastante bien, o sea, siempre de pequeño con las matemáticas me gustaron mucho y siempre fui de sacar buenas notas y luego pues me decidí por matemáticas y me gusta mucho y estudio así mis ratos libres cuando pueda y de momento bien, el año pasado sí que me costó más porque era mi primer año desde lejos y este año espero que mejor. Pero sí, me gusta bastante. Non nos engañes que anda xente polo chat dicindo que non vas nunca a clase, No. Eso me vacilan porque al principio las primeras semanas pues no vas, pero luego sí. Entonces tengo amigos en Santiago, entonces me quedo con ellos, pero luego sí. Ahora iso, que se os ya coitan os teus pais hai que dicirlles que estás estudando. Agora para novembro empezarei a ir. Claro, ahora sí, ahora hay que empezar a ir. Dille que garden a envidia, di por aquí tamén Camila, non? Ah, non, Camilo, que non leo, como está a cor verde das letras non leo. Bueno, Adri, pois nada, que moitísimas grazas por estar aquí en Fica coa Bola, grazas ademais máis especialmente no teu caso, porque sí que se notaba que o de falar en público non che gustou moito, pero creo que te fuches soltando e que fixemos máis ou menos amena entrevista, así que tamén parabéns por iso, ademais de polos goles, que vaya o mellor posible a tempada, tamén para o Viveiro en xeral, un saúdo a todos os xogadores que andabades por aí polo chat, e unha aperta forte, tío, moitas grazas. Pues muchas gracias, la verdad, sí, la verdad que poco a poco me fui soltando, pero muchas gracias a vosotros, Veña, tío, unha aperta, seguir ben. Un abrazo. Chao. Chao. Sí, señor, moi grande, Adri Lombao, sí, señor. Diogo Perro, quen é Diogo? Que salga Diogo, non sei quen é Diogo. Diogo será un xogador do Viveiro, supoño. Será o Can. Será o Can, o que deixou porta fora, claro, pobre Can. Pediríamos que saíra Diogo, sí. Pero claro, igual estaba fora, entón mellor non arriscar. Claro, igual estaba porta fora. Igual estaba porta fora. No, pobre Canciño. Menos mal que era verán, porque en Viveiro porta fora, pobre Can. Hipotermia prácticamente, pero bueno. Pois aí están, Antón Vieites, os dous xogadores, digamos, máis protagonistas, non, deste 11. Sí, bueno, dous pedazos de cracks, Escribiunos por un adestrador, non sei se pode dicir o nome ou non, pero escribiunos un adestrador cando a ver, se non dixo nada malo, sí, non? Principio. No, claro, é que creo que dixo que son dous pedazos de xogadores, ademais dous pedazos de boas persoas. Sí, quen o dixo? Quen o dixo? Peri López. Ah, que grande Peri, unha aperta dende aquí, sí señor, moi grande Peri. Bueno, xa temos ovos, xa temos... No, sí, xa temos ovos, xa temos gimnasio, agora queda saber que esquema temos para esta semana, porque que pasou esta semana? Aí, bueno, xa biche o meme, non, que subín.
O do cabalo, Sí, a sí. parte de atrás do cabalo ben feita unha foto e o de arriba un dibuixo como a min, que suspendía a plástica cando estábamos no colexio, porque era chafalleiro total. Dicía que temos ovos, Ángel Fernández, temos a Adri Lombao, xogadores alta da xornada, Ángel Fernández co bazo da xornada, el patrocinio de El Huevo de la Abuela. E o esquema, pois, digamos que aquí non vai defender, bueno, vai defender un xogador, menos mal que temos o porteiro. E o resto, pois, digamos que van transicionar, non? Un pouco, que axude Ángel e os mediocentros na defensa, que os laterais non suban moito se poden, e intentar sacar o resultado positivo, Antón. Non Bueno, queda isto outra. acaba sendo defensa de 5. A ver, tamén é certo que sempre adoitábamos facer no 11 galego defensa de 3. A semana pasada tiñamos tantos defensores que puxemos, vamos, o muro de Neazuma Eleven, con 8 defensores. Pero hoxe non é defensa de 3. Non, hoxe é defensa de 1 e o resto que se apañen, que vaixen a defender o que vale. poidan. Non? É así ou non? Sí, porque eu non... Os laterais que temos hoxe xoga máis pa diante que pa atrás, Imos Anda que coa o lateral esquerdo, portería. Imos coa portería. xogo de central. Veña. Máis que de algún vez. En a portería temos a Pablo Brea, da Unión Deportiva Sanse, do Como che equipo gustan madrileño. como che gustan os emigrados, eh? Eres o Moitísimo, defensor moitísimo. da xente, dos galegos que xogan fora, eh? Sí. Estou contento co meu papel, Pois veña. O guardameta santagués, agora no Sanse, fundamental para que o equipo madrileño sumase a primeira vitoria da tempada. Os de Gonzalo Ónega, onde tamén xoga Iago Gandoy, están chamados a loitar evidentemente para a primeira posición no grupo quinto da segunda federación. E logo dun mal comezo, 3 de 12, xogaban en Mata Piñonera e Antón Melilla, que o ano pasado, por certo, estaba na primeira federación, e o mellor foi Pablo Brea. Gañaron 2-0 o equipo de Gonzalo Ónega, pero con 0-0 o Moeta Santiagués parou un penalti decisivo e fundamental para poñer a primeira pedra do triunfo do Sanse nesta tempada. A primeira aparición de Pablo Brea neste 11, como dicimos, parou penalti, deixou portería 0, primeira vitoria, importante o Santiagués no equipo de Gonzalo Ónega. Pois para ser favoritos a estar arriba non vai moi ben a cousa, non? Para o Sanse, non empezou moi ben. Bueno, que queres, que solte un rollo de coñecedor das categorías? Sí, eu creo que sí, pero bueno, levaban 3 empates consecutivos, conseguiron victoria esta fin de semana, e o de Pablo Brea a nivel individual, pois bueno, a cesión no Arenteiro, non? Tamén con todo o que rematou de que Sí. tivo que acabar xogando Diego Rivas despois da súa lesión, a saída finalmente do Depor, chega ao Sanse, entendo que tamén é unha boa oportunidade. Non sei se estaba xogando os primeiros partidos ou se foi este. Sí. Vale, No, estaba a ser titular. xa estaba xogando. Sí, xa foi o mellor no primeiro partido de Liga, que coido que acaban perdendo 1-2 na casa. Está a ser, bueno, pois un dos mellores. O Sanse, como se entende o mal inicio da tempada? Bueno, Pablo Álvarez, o seu adestrador da tempada pasada, que levou ao Sanse a xogar playoff, que caeu na última eliminatoria de ascenso diante do Zamora, ascendeu o Zamora, o Sanse non, nese playoff final, firmou no Alcorcón, que non comezou tampouco moi ben na primeira federación, pero bueno, claro, novo proxecto, novo troco de moitos xogadores, de feito Jesús Ocaña, que estaba no Sanse, agora no Compos, etcétera. Pois mira, comezaron mal, pero bueno, teñen un equipo, eu creo que interesante para loitar por ese primeiro posto deste grupo quinto da segunda federación, co Santiagués Pablo Brea e tamén con Iago Gandoy. Aí está, coñecedor das categorías, así que yo dicimos por algo, así que ao final dicimos yo por algo, grada 7, que faga un traballo moi bo, así a nivel, digamos, cubrir fútbol comarcal, por decirlo de algún xeito, pero sobre fútbol madrileño, pois, mira, aí tedes unha fichaxe con Antón Vieites que controla de todo. Pablo Brea, ahora no Sanse, porteiro neste 11 galego número 94, imos co lateral dereito, bueno, lateral non é, pero lateral puxérono esta tempada varias veces, varios momentos. Esquerdo, non dereito, pero pois é que xa vos contamos que é o que hai, non nos queda outra. David Mella, do Depor. Este tremendo. Lateral dereito, aquí isto é o FIFA, tío, hai que xogar, é o que hai. Sí. Non hai outra, é que hai moito poder ofensivo hoxe, como poder ofensivo tivo por fin o Depor no Carlos Belmonte, dando unha ledicia tremenda a todo o deportivismo, que rematou co Albacete 2, Deportivo 5. Tiña problemas de gol o Depor e meteunos todos, non sei se tiña que ter guardado algún para outras xornadas, porque parecía que non tiña
digamos, gol ou que estaba falto de acerto coas oportunidades tamén, por exemplo, de Barbero, que aínda así para min ten que ser titular neste Depor, porque o partido que fai Obreiro do gol máis alá de despois metelas ou non, que evidentemente un dianteiro titular no Depor ten que marcar goles, pero que lle dá Barbero a este equipo para min é moito, porque evidentemente Jeremai e Mella con espazos son determinantes, e xa o eran antes, pero que ás veces para xerar eses espazos pois ten que gañar balóns, por exemplo, por arriba Barbero, como fai no gol de Jeremai, nun deles. Bueno, digamos que para min Barbero é unha peza fundamental. Despois, moi ben Lucas tamén, que dá un balón tremendo nese gol de Cristian Herrera, asistencia de David Mella, e David Mella, pois, é que o seu ritmo podía ter entrado Jeremai ou Mella, que para min foron os mellores, pero que Mella 2 goles, unha asistencia, ademais fai o roubo dun dos 5 goles do Depor tamén. Bueno, digamos que o de Teo, non? Pois tremendo o partido. Sí. E ollo a Jatalim, extremos de lateral, o próximo día veremos a Guaita de Nove, haberá que facer un control de alcoholemia antes de empezar os programas. É o que hai, é o que hai. No, que se hai que facer un control de alcoholemia, nos por poñer un extremo de lateral, ao que puxo o extremo de lateral, claro, que é o adestrador. Digo eu, pero no lateral esquerdo, Sí. Así que bueno. O que dicías, estou totalmente de acordo contigo, no de Barbero te banco mucho, pero moitísimo, estou totalmente de acordo, e nada, o de por sí, bueno, habería que agardar algún gol para outra ocasión, bueno, eu creo que os 5 danlle moita confianza a todo de arriba, a todo o equipo, tamén importante, non? Vemos como están xogando Barcia e Obrador, no central turno lateral esquerdo tamén respostando moi ben, evidentemente os puntos negativos, que non, penso que hai que por quedar 2-5 non tes que deixar o que pasou de malo no partido, que volver a encaixar nunha acción de pelota parada e que, ao fin e ao cabo, outra vez son 2 goles recibidos que é bastante, non sempre vas a meter 3 para poder vencer os partidos, e bueno, tremendo Jeremai, tremendo Mella nas bandas, tremendo partido de Lucas e Barbero, eso, a ledicia do deportismo, a ver se por fin o equipo de Idia, que é un pouco como lle pasou a tempada pasada na primeira federación, pois vai indo de menos a máis, que tamén é normal. E gustoume moito tamén o Enfulo Villares, gustoume moito, e creo que sí. Que agora mesmo é a parella titular no centro do campo do Depor, ou polo menos o que máis lle dá a este Depor. Vemos a clasificación, falamos tamén do Racing un chisquiño, o Depor que aínda así está 18º, con 7 partidos xogados, 7 puntos, tamén é certo que está só 7 puntos do Levante, porque xa sabemos como é a Liga Hipertensións, e o Racing, pois que perdeu no Arcángel contra o Córdoba, outra vez deixando mala imaxe, pero que ademais incluso onte vin, non sei, non digo xestos feos entre compañeiros, porque para nada os houbo, pero sí que xa non vin esa comunión do vestiario do Racing que se vía a tempada pasada e incluso ao principio desta tempada. E creo que con todos os problemas que tivo o Racing para a confección de cadro de xogadores, se aínda por riba empezan as dúbidas ou empeza o guerras pola conta de cada un, etcétera, o Racing... a situación é delicada, entón, non sei, bueno, esperemos que o Depor con esta goleada, pois que empece a ir para arriba, que eu creo que ten equipo para facelo, para estar, pois, do 10º posto para arriba, digamos, nesta primeira folla da táboa, non? Que estaría a esquerda, e o Racing, pois, se é Cristóbal, que sexa Cristóbal, que atope as pezas, que atope a forma de competir, sexa balóns parado, ou sexa centros laterais, ou centro remate, ou que sexa, pero que empece a topar a fórmula, porque senón pinta moi delicada, a verdade. Dicía Jatalim que o terceiro límite salarial, o ataque do Depor playoff é o seu obxectivo. Pois, home, non sei se o seu obxectivo. Sí. Para ti sí, para min a primeira tempada segundo ascendes, bueno, quizáis os paxaros, as escopetas todavía non, pero, home, debería estar pretiño deses postos de playoff, iso sí. Debería ser, por exemplo, un caso similar ao Arenteiro Primeira Federación. Estar aí ata as últimas xornadas, ter opcións, e se mete, pois, xeñal. Pero non sei se tal como obxectivo de xa esa presión de ascender 2 categorías, que ao final é complicadísimo, ou xogar un playoff xa nada máis ascender. Pero bueno, David Mella, lateral dereito, neste 11 galego número 94. Continuamos, o único que vai defender toda a presión do mundo para outro de Santiago. Temos moitos de Santiago, non sei se influiche moito ou non, Antón, pero... No, cuadro, sí, A verdade é que, bueno, de momento vamos defendendo un a cada un, non? O que aportou David Mella Fuchestío, que aportou Pablo Brea Funeu, e agora a seguinte tamén
colleita miña, pero bueno, sí que é certo que dentro de todas as nosas discusións que temos cada domingo ata as 5 da mañá entre 11, non 11, 22, quen xoga, quen non xoga, quen defende, quen non defende, hoxe o único central neste 11 galego 94, o santiagués Diego Mirapeix. Entón é galego, non? Quedamos en que é galego. Que de santiagués a ver, é galego ou non? nado en Santiago, vale? Vale. Eso que no DNI pon Santiago de Compostela, xa está. Agora, hai que descubrir a idade coa que marchou a Cantabria, porque empezou a xogar o fútbol xa en Cantabria. Bueno. Entón eu creo que moi pouca idade xa marchou de Santiago. Nada, hai que dicirlle ao bo de Diego Mirapeix que asine nun equipo galego, que bote aquí un par de aniños e así xa non hai ningún tipo de dúbida. Eu sí que lembro unha entrevista na Radio Galega falando en galego, así que algo ten que ter, aínda que sexa vinculación familiar e evidentemente nacer en Santiago. Sí, bueno, eu basome no dato de que comezou a xogar o fútbol xa na Sociedade Deportiva Montañesa en Cantabria. Por lo tanto, se ti comezas a xogar o fútbol e eres quen de logo estar na cantera do Racing, de debutar co primeiro equipo do Racing, entendo que debería de comezar a xogar cedo, non? Quero dicir, con cantos anos comezou un rapaz a xogar o fútbol? A nivel equipo, como digo, 3-4. Aí hai un ruidiño, non sei se son os teus cascos ou... A ver se podes intentar corrixilo un chisquiño. Digo que con 3-4, non? Empezaría a xogar o bo de Diego Mirapeix, mais non creo. Por iso. Ves? Aí mellor, agora mellor, Agora mellor. Intenta non movelos moito porque creo que é un tema de conexión, que hai como un silbidiño. Igual son os cascos que teñen unha idade xa, Pode ser tamén. Bueno, xoga no CD Estepona, no Club Deportivo Estepona, que gañou esta fin de semana, Antón. Sí, bueno, eu tamén un premio a 2 semanas consecutivas de gran traballo de Diego Mirapeix, porque a semana pasada sí que é certo que empatan 3-3, pero marca Diego Mirapeix. Esta semana nun escenario difícil, como é un filial dun equipo grande como Cádiz, pois mira, 0-4, e un pode pensar, 0-4, por que metedes a un defensa nun partido que é 0-4, tal, non sei que, bueno, tivo trampa. Fixo unha primeira metade tremenda, pero tremenda, o equipo de Oriol Riera, Ollo. E logo na segunda metade é que xoga prácticamente toda a segunda metade, no 5 da segunda queda con un futbolista menos o Estepona e xogan con 10 toda a segunda metade, por lo tanto, eu creo que gran traballo para entrar neste 11 de Diego Mirapeix e ademais encontrando Don Anxo Tato Arjona unha televisión para sacar xogadiñas de Diego Mirapeix. Sí, bueno, é a conta do Cádiz. Se non estou trabocado era o directo do Cádiz que retransmite os partidos do seu filial. Segunda Federación Grupo 4, coido que xoga o Estepona e imos ver pois un minutiño, non, de xogadas de Diego Mirapeix. O que máis lle valoro é a solvencia, non? Máis que accións defensivas concretas, mirade a saída de balón. É o encargado todo o tempo, dende o porteiro, dende outro central, dende os laterais. Mira esta, por exemplo, que se anticipa e xoga o pase fácil, pase raso para empezar a xogada. É o encargado de filtrar, de romper a primeira liña case todo o tempo. Creo que ten moito valor, sobre todo contra un filial, porque ademais os filiais sabemos que adoitan ser dominadores, que teñen xogadores de bopé, entón tes que a veces priorizar, mira esta, por exemplo, moi ben co roubo, esa xa de co lateral e xa solventou a primeira presión. Mira que golazo, o primeiro. Buah, tremendo, tremendo chicharro. E nada, moi seguro Diego Mirapeix, non tanto como digo en accións defensivas moi concretas na primeira parte, que é o que puidemos ver, senón máis ben niso, non? En ser o encargado todo o tempo de lanzar o seu equipo, de solventar a presión do filial do Cádiz, e de ser o encargado de filtrar balóns, de romper a primeira liña e de iniciar os ataques do Estepona, así que creo que ben merece, non? Despois de todo o que estamos vendo, pois esta estrea no 11, Antón. Pois sí, a verdade é que totalmente de acordo. E non creo que sexas que ter unha clasificación do grupo cuarto da segunda federación. Sí, vímola antes, estaba o carón da foto, estaba o carón da foto, aquí ates. Estaba aí, estaba que quedei abrallado en tan cuartos con 8 puntos a 4 do Xerez, un histórico, no grupo cuarto da segunda federación. Así que victoria que ademais os mete en playoff o Estepona. Estamos que parecemos, bueno, xa non falamos de fútbol galego, falamos de fútbol en xeral, tremendo, subindo chanciños, subindo chanciños. Non, é que ao final pois hai que coidar os galegos que están lonxe da terriña. Bueno, pecha defensa, outro que non xogou de defensa, pero que adoita ser defensa. E tamén de Santiago, bueno, da zona, da comarca, digamos. Sí, de Brión.
non lle gusta ser defensa central, porque eu lembrome a Juan Ribeiro, e aquí xa fago spoiler, a tempada pasada nun partido en Barreiro dicindo xogou Manu Rivas de central, pero non quere ser central. E se non é central, é lateral. Ese lateral marca, ese onte extremo marca tamén. Por lo tanto, no lateral esquerdo, Manu Rivas, da Sociedade Deportiva Compostela. É que lle gusta subir, gusta lle subir. Por certo, unha que é moi fan de Manu Rivas, Joana, que agora mesmo estará vendo o partido do Racing, díxonos que mañá vería o 11 resubido en YouTube, así que dende aquí apertas, Joana, unha aperta forte, e aí está Manu Rivas, que sei que che gusta bastante. E a ti tamén, Antón. Creo que o consideras... Borrei do guión unha palabra, pero creo que consideras unha das noticias positivas do Compos. Xa pode a xente intuir que palabra borrei. Un adxectivo que dicías. Pois veña, dío. Unha das poucas boas novas do equipo no principio de tempada. Que hater este tío, que hater. No, hater, ata despois de gañar, ademais dos partidos seguidos, a mellor semana do Compos no que vai de curso, e aí estás atizando. Non estou atizando, non me refiro a... É unha das únicas boas novas no senso de que clasificatoriamente as cousas ata esta semana non ían ben, e lesións, Diego González, Diego González, Manu Barreiro, etcétera, pois bueno, non están saindo ben as cousas, pero esta semana troco total en Casa Compos, vitoria na Copa Federación en Bimenor e vitoria Marino do Banco nun partido que eu penso un pouco por como é o Compos, que diante de Manel Menéndez non ia gañar case nunca, pois mira, o do de peito de estou aquí contra o meu ex adestrador, que coincidiu con moitos dos que xogan agora no Compos, é un partido tremendo do equipo santegués, un dos mellores futbolistas, creo que moi ben, moi boa lectura por parte de Antón Permuy, porque os dous mellores do equipo estaban a ser Jesús Ocaña e Manu Rivas, e comparten posición, pois mira, puxo a un por diante do outro, e resultado tremendo, temos o gol de Manu Rivas, o 0-1, que é esa celebración cos santiagueses da bancada picheleira, a peña do Compos que viaxa sempre, pois mira, recupera coa testa, xoga con cercano a parede, e a definición tremenda con potencia no primeiro pau para adiantar o equipo santiagués no partido e a celebrar aí coa bancada picheleira. E bueno, pois mira, segundo gol, moi boa nova. Segundo gol de Manu Rivas, que como dicías ti, máis alá do posto de lateral, carrileiro ou que sexa. O que está claro é que na segunda federación, igual que o seu homónimo na outra banda, Santi de Prado, que son dous ex terceira, do que xa falamos moito a tempada pasada, estaba claro que ian dar que falar. Dirás ti unha das poucas novas positivas, pero eu levo toda a tempada dicindo o Compos dos rapaces, Manu Rivas demostra que vai ser determinante, aínda que sexa con máis ou menos partidos de titular, pero vai ser determinante, porque evidentemente é un avión na banda esquerda e demostra, como demostrou ante o Pontevedra no último minuto, que esa perna zurda tamén sabe marcar, tamén sabe furar redes. Sí, o dito, un dos mellores neste principio de tempada. E bueno, pois agora que o ritmo non pare, lóxicamente, porque leva Compos 2 vitorias consecutivas entre Copa e Liga, e malia que lóxicamente mira unha clasificación e non ve as boas novas, pero bueno, nova semana importante para o equipo santiagués, con Copa Federación en Villaviciosa, diante do Lealtad, mércores 5 da tarde, e domingo recibe un, agora mesmo, rival directo, como é o Escobedo, o domingo ás 4:30 en San Lázaro. Partido importante ese, eu creo, claro, que para enlazar, para facer facer aínda mellores estes 3 puntos nun partido, digamos que polo que estivemos vendo non é que o Compos tivese 25 ocasións e metese 2, foi mellor, mereceu gañar, pero digamos que foi un partido bastante gris, e tamén por iso destacamos o de Manu Rivas, porque é o que desatasca, non? E despois do gol sí que é certo que está bastante mellor o Compos e ten máis ocasións para incluso gañar con máis vantaxe. Pero agora a cousa é o típico dos equipos, non? Rachas coa mala xeira, veste aí abaixo aínda na clasificación, pero xa tes o incentivo de que xa gañache os 3 primeiros puntos. Agora a enlazar a segunda, porque ademais o rival, pois é o que dicías ti, agora mesmo é rival directo, porque só che saca un punto. Entón, o partido desta fin de semana é tremendo, o sea, é de exixencia máxima. Sí, porque cambia moitísimo o ambiente dunha cousa a outra.
Sí, é rival directo, pero para min non é rival directo. No, vamos a ver, pero Antón, non pode ser así, porque a semana pasada dicías que o do descenso o Compos xa era dramatismo puro e agora gañades e o Escobedo non é rival directo. Non se pode ser así. Eres resultadista a morrer, non podes estar aquí e aquí segundo se gaña o Compos ou se perde. Había cousas positivas cando perdía e é importante. Pero eu nin todo é branco nin todo é negro. Aí quero chegar eu. Lóxicamente, pero é que para min, pese a que o Compos, para min o Langreo a semana pasada tampouco era un rival directo. Na clasificación era un rival que lle saca moitos puntos ao Compos, pero ti analizas os cadros de xogadores e o Compos é superior ao Langreo, que polo feito da clasificación é un rival directo, etcétera, sí, pero para min os rivais directos do Compos son os que están chamados a lutar por playoff. Vale, pero por iso digo, pero que eu levo dicindo en toda a tempada. Eu levo dicindo toda a tempada que o Compos dos rapaces iba a estar preto do playoff. E ti, no, al menos con este inicio. E como non cambian as cousas, e non sei que, non sei... Quero dicir, calmiña, non? Un pouco de paciencia. Lóxicamente. É importantísima esta semana de... Por que non ter esa continuidade de Copa Liga, Liga Copa e a seguir sumando puntos, subindo chanciños e sobre todo para a confianza dos rapaces. E digo unha cousa, un equipo que quen de manter... O sea, o Compos é un dos poucos equipos que penso eu que pode manter este ritmo de mércores, domingo a nivel de teño moitos rapaces, teño moitas pernas, podo seguir xogando e a ver se lle saben. Hola, boas amigos, perdade pola tardanza, dicía Iván Pucas. Hola, que tal Iván? Moi boas, grazas por acompañarnos nun 11 galego máis. Manu Rivas, lateral esquerdo, o primeiro gol do partido, primeira vitoria do Compos, así que ben merecida esta aparición no 11. Continuamos no centro do campo, o carón de Ángel Fernández, que é o protagonista do bazo a xornada. Para xente como Iván Pucas que entrou tarde ao directo, poderedes velo na canle de YouTube de Fica coa Bola. O carón de Ángel Fernández, Alex Rei do Boiro. Con Ángel diseche badalada, non sei se badalada, a ver, badalada sí por como chegaban os dous equipos, pero a principio da tempada, digamos que estaban máis preto do que dicía a clasificación, ou non? Eu creo que sí, por cadro de xogadores, non? En xeral, o sea, o Boiro considero que ten un moi bo equipo, é certo que Sarriana tamén, e todo o mundo apunta que vai estar arriba e vai xogar playoff sí ou sí, pero creo que o Boiro montou un equipiño majo de todo, o típico destas primeiras xornadas, non? O de merecer máis puntos dos que tes, está moi ben falado, pero despois hai que gañar, evidentemente, ou empatar, pero creo que fixera cousas ben o Boiro nos últimos partidos. Ti sí que eres majo. Eu o que dixi. Ti sí que eres majo. A clasificación non reflexaba a diferenza que había entre os dous equipos. Efectivamente. Pero bueno, eso a final de todo pues vai a ir equilibrando un pouco en función das jornadas. Corríxeme se me equivoco, pero Alex Rei rompe cruzado co Vilalonga aí nada. Sí, non sei se co Vilalonga ou xusto co Ourense e acaba marchando o Vilalonga, non? Pode ser. Pode ser. Teño a dúbida agora, non sei se cando rompe está na Unión Deportiva Ourense e despois da recuperación acaba xogando o final de tempada co Vilalonga, ou se... Manu Rivas, boas noites, grazas por ese oco no 11. Un saúdo, grande Manu, grande, unha aperta forte, que grande Manu Rivas. Tremendo, xa está. Acabo de dar un espíritu completo. Tribunada total, aí está, grande Manu Rivas, sí señor. Tremendo, a seguir. O dito, non sei hai canto era da lesión de Alex Rei, pero sí que é certo que ten mérito, na xornada 4, tens que facer unha moi boa pretempada para coller un pouco de sensacións. Na xornada 4 fai o partido que fai levando todo o peso do fútbol do Boiro no centro do campo xunto con Mario Prol. Sí, un Boiro que goleou a Sarriana, que viña invicta, que contaba todos os seus partidos por victorias, e o Boiro que gañou na Ribela por 0-3. Puido entrar medio Boiro, podemos dicilo. De feito, seguramente hai xente que non está tirando das orellas en redes sociais por non meter a Borja Rei, porque nos mellores momentos da Sarriana estivo un magnífico ex gardameta precisamente da S de Compostela. Puido entrar Sila, que marcou 2 grandes goles, puido
entrar, como ti ben dicías, Mario Prol, que ademais é o que asiste a Iago no segundo tanto, que tamén fixo un bo partido, pero é que, para ser sinceiros, neste esquema de media lateral dereito tan ofensivo, pois necesitábamos medio centros, non? Un pouco do equilibrio que falaba o gran Benítez, Dios lo teña na súa gloria. E ademais estivo o amigo Carlos Julio González. A teoría da manta, sí. A noso os pés ia nos quedar fríos de carallo, vaya manta. No, frío xa teño por todo. Exactamente. Por bueno, pois digo que ali estivo na Ribela Carlos Julio González e foi o que máis lle gustou, non? O bo de Alex Rey, porque ademais de facer un bo partido no centro do campo, pois neses dous grandes goles de Alassane Sila, e leo que pon os dous carameliños, non? No primeiro que estamos vendo nas fotos da esquerda, pois pon o saque dende o curruncho e lévase por riba de todo Sila e acaba marcando, e no segundo, transición, o roubo é seu, divide moi ben o central, que só quedaba para defender un central da Sarriana, non sei se Maxi, agora mesmo non albisco dende aquí, non o vexo dende aquí, mellor dito, Sila, que cun pouco de paciencia e sangue frío, pois acaba definindo e marcando o que nese momento era o 0-3, que finalmente foi definitivo, así que, pois, o lugués, como ti dicías, ex do Vilalonga, tamén da de Ourense, pois foi determinante no resultado, así que coido que merece entrar. Alberto Raimúndez, sí que é Maxi, pois mira, nesa transición do Boiro xa vemos arriba foto dereita, 4 contra 1. Alex Rey que o fai moi ben porque conduce, divide a Maxi, que xa non sabe a quen atacar, e acaba cedendo para Sila, que marca o terceiro. Primeira vitoria do Boiro. E agora mesmo a cousa que queda así, a Sarriana queda con 9 puntos, cuarta, Estradense único equipo invicto xa na terceira, Viveiro acabamos de estar con Adri Lombao segundo, terceiro Silva, que dixen? Como? Como que? No, xa falaremos. Vale, porque pois hecho Estradense en playoff, entón queres... Vale, perfecto. Ben. Fas ben, polo de agora cobra facturiña, fas ben. Un moi ledo polo Estradense, que xa falamos que é unha tempada histórica para eles polo centenario, moi especial, así que polo de agora, maravilloso todo. Antón, adiviñache nos teus prognósticos, van 4 xornadas, pero polo de agora adiviñache, así que parabéns. 9 puntos a Sarriana. Stop the count. Stop the count. Que non se xogue máis, pero sen pandemia. Non queremos chegar ao 11 galego 100, non queremos. Sí. Non, porque habría que facer algo especial e non vamos a saber o que, así que, por favor, que se acabe ali. Sarriana 9 puntos despois de perder este encontro entre o Boiro, Racing Vilalba 7, Unión Deportiva Ourense 7, perdeu a Unión Deportiva Ourense, falamos con Ángel Fernández porque gañou o Betanzos primeira vitoria. Boiro 4 puntos, mesmos que o Betanzos, pois iso, digamos que viña de empatar ante o Alondras facendo un bo partido, non sei se... Bueno, Cardeñosa dixo onte que quizáis merecendo un chisquiño máis, non sei se os puntos tería gañado o Boiro, ao mellor sí, pero en este partido evidentemente sí que fixeron méritos os de Cardeñosa para sumar os 3 puntos nun campo tan complicado como a Ribela, tal e como viña Sarriana, así que creo que unha boa elección a de Alex Rey, ainda que como xa dicimos, podía ter entrado calqueira a de Alex Rey neste 11 galego número 94 no centro do campo. E por diante... Bueno, por diante, ás veces hai que facer excepcións, non? Do que se di, pois, non sei quen o decía, pero naquilo de teño uns principios e se non che gusta, pois teño outros, non? Non sei se é tan así, pero bueno... Benítez. Sí, foi Benítez tamén. Levábamos varios onces dicindo que na preferente sur, tal e como está a situación do Rápido de Bouzas, pois íamos ser un pouco cautos no de meter a xogadores no 11 que xogaran contra o Rápido de Bouzas. Por exemplo, a semana pasada... Ronald Lezcano co Portonovo marcou 2 goles, creo que gañaron 7-0 ou 0-7, e non metimos a Ronald Lezcano precisamente porque sabemos que a situación do Rápido de Bouzas é moi delicada. Que pasa? Que un tal Manu Galego do Pontevedra B marcou 4 goles e deu 2 asistencias. Entón, non había xustificación para non meter a Manu Galego no 11. E ademais, Antón, todo o mundo que estivo no Manolo Barreiro vendo este 9-0, pois non sei canta xente pediuno, pero igual máis de 20 persoas dixeron por redes sociais Manu Galego. Evidentemente o partido tivo que ser dentro da crise do Rápido de Bouzas, tivo que ser abrallante o partido a nivel individual de Manu Galego, ex ademais do Arousa, non? Do Arousa juvenil. Sí, o que he dicho, bueno, hai veces que hai que facer excepcións, dicíamolo no principio, non? Cando falamos un pouco do Rápido, dicíamos... vai haber excepción, pero tendo en conta que hai un gran caudal de un partido moi especial. E 4 goles e 2 asistencias, é dicir, participar nun dobre hat-trick, porque participa en 6 goles,
pois creo que é algo que é unha excepción, e tamén por meterlle un poquinho máis de valor, que sempre lle dou eu a abrir o marcador, pois mete o primeiro cun golazo, segundo nos contaron, polo tanto, pois ten ben merecida a aparición neste 11 o 10 do equipo de Sergio Moreira. Sí, señor, que ademais xa falamos, de que con Sergio Moreira o filial gañaba un gran adestrador. Sí, señor, ademais un bo tipo. Se participou nos 6 goles, e claro, algúns son como este, que estamos vendo agora de falta directa. Bueno, é que é un golazo, Claro, se participas en 6 goles, marcas 4, 2 asistencias, e un dos goles que marcas é este, é que é difícil que fica coa bola non diga hai que meter a este tipo no 11 galego. Teño a sensación. Ex do Arousa Xuvenil e docente da Academy, por certo, O ano pasado xa tivo algún minuto sí. na primeira futsal, como se lle di agora. Vaya golazo, Falta directa aí no Manolo Barreiro. Con esta victoria 9-0, Pontevedra B, pois que está arriba, 7 puntiños, 4 partidos. O Céltica que empatou ante o Atlético Arnoia, xa non hai ningún equipo invicto, mellor dito, xa non hai ningún equipo que conte todos os seus partidos por vitorias. 10 puntos Céltica, por Río Industrial que perdeu no José Argiz, perdeu no Lourambal 1-2 ante o Brín. Cente da Academy que gañou, Pontevedra B que gañou 7 puntos, o Barco que empatou ante o Moaña 7 puntos. Aí está tamén o Moaña, Berín e Atios con 7 puntos. E por abaixo, Rápido de Bouzas 0 puntos, 26 goles encaixados en 4 partidos, 3 a favor. É que é unha situación moi delicada, Antón. Eu non descarto, non o sei, isto non é información, pero vistas as cousas, eu non descarto que en algún momento esta xente diga que a mellor non por medo a sancións, pero o de deixar de competir é que algo ten que ser duro, non? Falábamos, cando fixemos o fío de análise de xogadores, lembrabamos que, claro, cando decidiron competir co filial, pois que para moitos xogadores que estaban nesa transición de terceira futgal, segunda futgal, terceira regional, segunda regional, porque lograran o ascenso, Rápido de Bouzas B, que claro, para eles xogar en preferente era unha oportunidade moi boa. Pero eu son un xogador do filial do Rápido de Bouzas, estou chupando 7, 9, 6, por moito que sexa unha etapa de crecemento, de que xa o asumes, ten que ser duro tamén, non? A nivel mental ten que cansar incluso para a ilusión de ir xogar, non sei. Non sei como resolvelo, unha situación moi dura, dame pena, dame mágoa, porque o Rápido de Bouzas sabemos o que é a nivel galego, e non sei, é unha situación moi dura, entón. Sí, é difícil o que digamos, é moi difícil o que digamos, porque ao fin e ao cabo non estamos aí dentro, non sabemos como é dende dentro, pero sí que ten que ser difícil poñerse pois, en lugar dun dos futbolistas do Rápido de Bouzas que teñen esa oportunidade, que eu supoño que traballarán moito entre semana porque teñen esta oportunidade, porque non é como se peza, senón como se remata, porque se faz unha segunda volta boa, pois podes ter outra oportunidade na preferente, pero que se vas a chupar durante 3 meses ata a segunda volta, ou como dicía Jatalim, case 7 de media por partido, manter esa liña de traballo de todas as semanas para ver esa recompensa na segunda volta. A ilusión, sobre todo a ilusión, claro. Máis que a recompensa, porque o adestrador pode preparar táctica, pode preparar xogadas e balóns, pero claro, se despois todo iso que practicas durante a semana non sai, chega un momento que perdes tamén a ilusión por competir, que o medo que teño tamén é que vayan os partidos un pouco, non digo a velas vir, pero sabes, que se deixen ir, que sería ata certo punto normal co que están vivindo. Entón, non sei, é delicado. A xente que vedes en YouTube podedes deixar un comentario para ver tamén a vosa opinión, ou a xente que anda por aquí polo chat en directo, por suposto, pero non sei, é delicado o tema de Rápido de Bouzas, pero bueno, en clave Pontevedra, en clave filial Pontevedrés, pois Manu Galego que fixo un grandísimo partido, evidentemente, 4 goles e 2 asistencias, así que pois ben merece estrearse neste 11 galego número 94. E falando do Pontevedra B, un ex da canteira do Pontevedra no extremo dereito, ademais do teu equipo predilecto, Antón, así que adiante con todo. No extremo dereito, Valentín Jaichenko, do Estradense, dicías. Que, por certo, fastidiousme a foto, porque cambiou o peiteado esta fin de semana. Fixen a foto co circuliño aí con melena, e esta fin de semana, pois mira como estaba o bo de Jaichenko, mira, ollo, Oh, que flow. Vaya flow,
Tremendo. Eso é o que quero facerme eu, pero non teño Non tes pelo. Mira, Osquitar Non teño pelo. foi poñer as trenzas e marcar 2 goles. Vaya tela, no vestiario chamámoslle momento azucarillo. Un grande Jaichenko, xa só queda que me axude a defender algunha. Momento azucarillo, por qué Porque se concretamente? disolve, supoño, non? Entendo que Porque porque se disolve, claro. claro. Pero é que non Parece de Paul, pois dicía. de Paul coas trenzas foi cando mellor rendiu. Temos un gol que é un golazo. A ver se di Óscar o de por que momento azucarillo, porque pero que se disolve é algo máis negativo que positivo, non? Claro, é que eu creo que está vacilando con que puxo as vale, trenzas, vacilo. marcou 2 goles e a partir de agora nin arre nin xo, sabes? Eu creo que van por aí os tiros do vacile de Óscar, non o sei. Pero bueno, partidazo de Valen en particular, do Estradense, non, polo momento positivo, a tope de glucosa. Vale, ben tirado tamén. Pois sí, a verdade que momento positivísimo do Estradense, 12 de 12, único equipo que gañou os 4 partidos, tremendo Estradense de Manuti, e ademais esta fin de semana remontando, Antón. Sí, un pouco como Viveiro, non? Que nunca estivera por detrás no marcador. Esta fin de semana sí que foi así. Neste caso Estradense diante do Barbadas, marcou Xinzo na primeira metade, pero rapidamente apareceu Marcos Mella antes do descanso para empatar o encontro. Ferchumora, había xente que non confiaba en Manuti por unha mala tempada no Sporting, en Javicho, por inexperiencia. Isto vai como un tiro a xente na estrada. Estamos ilusionadísimos. Normal, é que pa estalo. Son un da estrada máis, así que tamén estou ilusionado. Sí, a verdade é que esta tempada Antón é a aposta persoal do Estradense, é verdade, é así. É a aposta persoal de Antón e hai que recoñecerlo. O que dicía antes, aposta persoal miña o equipo, túa Valentín Jaichenko no 11 sub-23. Sí, iso é certo. A min gustoume moito... Non, home, facturita tampouco, porque o 11 sub-23 gústame velo a final da tempada. Gústame ver a transición, sabes? Do que pasou co sub-23. Tamén che digo, gafamos... Que na semana que facemos o 11... Sí, home, pode ser, sí, dirémolo. Se os incluímos, dirémolo. Pero... refírome que tamén está ben, ao final gafas a moita xente cando faz ese 11, a moitos sub-23 que ao final non acaban por non ter ese rendemento. E estamos acostumándonos a facer moitos prognósticos, moitos 11 sub-23 e despois, claro, se baixa o rendemento, efecto glucosa, pero o contrario, momento azucarillo vai ser fica coa bola a partir de agora. Bueno, o que dende logo non baixou... Dalle. A miña maior gafada está fora de Galicia xa, así que con eso xa che digo todo. É verdade, sí, é verdade. Sí, no? Sabes de quen falo, non? Sí, sei. Vale. Sí, leva 2 goles, por certo, Sí. Toca por todo 11. Sí, leva 2 goles, pero esta semana expulsado no minuto 35 de partido. Bueno, a xente, comentarios de YouTube, podedes deixalo aí abaixo se sabedes de quen está a falar Antón. Imos ver o golazo de Valentín Jaichenko nun partido que se lle complicou por momentos o Estradense, ou mellor dito que o Barbadas estivo pois metido nel, non? Durante moitos treitos, empezou gañando, despois houbo empate, Valentín Jaichenko que marcou este auténtico golazo o primeiro, que creo que era o 2-1, verdade, Antón? O 2-1. Correcto, 2-1, sí. Despois empata o Barbadas. Marca de penalti Valentín Jaichenko tamén o 3-2 e acaba pechando o 4-2 Elías Reyes. Pero vaya golazo este, Logo, sí, este é un golazo. Pero que fai Fuentes no 4-2 do Estradense. Tremendo, que colla a pelota en área propia. Colleu a minimoto, chaval. Bueno. Óscar, non sei se ten un mote para Fuentes despois do que fixo, para ver se podemos comparar con algún piloto de motociclismo, pero que unha animalada correr 80 metros coa pelota pegada a pé e logo asistir a Lías para o 4-2, o que dicía a xente, moi ilusionada na estrada para desatar o estado de ledicia no novo municipal. Antón, acórdate, esta fin de semana xoga Umia Portonovo, espero que imos gañar, así que prepárate a entrevista. Mote non, pero no adestramento de hoxe non se movía. Despois da carreira do partido, claro, perdoamos, yo di Óscar, pero claro, normal. Pois ese foi o golazo de Valentín Jaichenko e así volvemos ver a clasificación da terceira. 9 goles a favor, 3 en contra. O Estradense, 4 partidos, 4 vitorias nesta xornada que damos a semana pasada con Brais Vidal, porque foi o gol partita a prol do Estradense, esta semana con Valentín Jaichenko. Estás por aí aínda, non? Sí. Claro, non vou estar. Se faltan 2 dianteiros, pero que son
Estou moi feliz dos dianteiros que temos hoxe. Porque son dos dianteiros centros a uso. Sí, é verdade. Dos que a mí me gustan. Son noves. Dos Son referencias. noves. Tamén che digo, con dous extremos, dous laterais que poden ser extremos. Se aquí non centra balón a área con estes dous dianteiros que temos, estes 4 tipos, no minuto 15, no minuto 15, 4 cambios e quedamos tan anchos como vamos, como a banda que subiu Fuentes. Se con esta alineación que temos hoxe, os dous dianteiros que entre os dous, penso que miden os dous 1,90 m e xa a xente que faga vai buscando se quere. Entre os dous non, entre os dous medirán casi 3 metros. Claro. No, é que dixeche que entre os dous medían 1,90 m, o sea... No. Bueno, eso sería o Minin Fútbol Club. Claro, é o que iba a dicir. Se a min Haichenko e Lombao collen a fumada que se meteron os dous desde 35 metros. Veña, cos dous que temos. Porque quen é o primeiro dianteiro de hoxe? Pois é o primeiro por dous da tempada, que a mellor hai xente que nos descubriu, que descubriu o 11 galego esta tempada e aínda non sabe que temos por dous, que aí cando un xogador repite, pois ten un por dous, cando sae no 11 galego, como é o caso de Pape Masokna Galle, evidentemente, porque o bo de Pape marcou outro hat-trick. Non é o caso Manu Galego, pero claro, había xente que dicía terá que ser o bazo da xornada, Pape Galle, ou xa foi o primeiro 11, haberá que variar un pouco. Se este tipo marca hat-tricks cada 2 semanas, non podemos telo aquí dicindo iso de que está moi contento de entrar no 11 galego. Non? Ou si? Podemos repetir o vídeo. Sí, non pasa nada. Podemos poñer o audio. Podemos poñer o audio. A ver, ahora. Soy Pape, estoy contento de entrar en un serie gallego. Gracias. Ahí está, Pape Galle, enorme, gigantesco, Pape Galle. Bueno, ademais dun Atlético Coruña Montañeiros que na preferente norte vai como un auténtico tiro, Antón. Sí, en un partido moi importante, porque eran os dous... que era ollo, era destacado dos xoves no contraataque, este partido. Era Montañeiros Sigüeiro, era partido de altos boss na preferente. Entrou, lóxicamente, na quiniela tamén. E vitoria contundente do Atlético Coruña Montañeiros por 1-3, asaltando o Lino Balado diante dun rival directo. Ademais chegaba intratable o Sigüeiro, chegaba sen encaixar goles nas 3 primeiras xornadas, e o que fixo Pape Galle foi meterlle 3, e nada, é un anaco de tempo para marchar cos puntos co botín do Lino Balado e para ser líder en solitario xunto co Dubra, empatado a 12 puntos o equipo de Jairo Arias, que está moi ben e que ten moito gol, moito gol. Sí, a verdade é que sí, leva 8 goles en 4 partidos Pape Galle, leva 14 a favor o Atlético Coruña Montañeiros en 4 partidos, así que o bo de Pape Galle sae a 2 goles por partido e o Montañeiros a 3 con algo por partido. Se non fixe mal os cálculos, que aquí o matemático é Adri Lombao, non eu. Cantos leva? 14? Leva 14 en 4 partidos, 3 con algo. Sí, 3 con algo, efectivamente. E se leva 8 en 4 partidos o bo de Pape Masokna Galle a 2 goles por partido. Así que esas contas... Esa era sinxela, efectivamente. E como sempre, grazas aos amigos do Atlético Coruña Montañeiros, porque temos os goles, temos o hat-trick de Pape Masokna Galle, e o certo é que puido ter entrado tamén Jorge Cano, porque vas ver que 2 bananiñas lle pon nos 2 primeiros. Aquí os temos, esta é a primeira, bueno, mira este pase, non é coa testa, toca co pé, vese un chisquiño borroso, pero vaya pase de Jorge Cano, que evidentemente volveu, xa o dixo el, porque era un proxecto ambicioso, porque lle molaba o feito de volver a casa, e viu pa cousas como esta. Pero mira, este é o segundo, outro, co exterior, Jorge Cano, tremendo. Logo, evidentemente, Pape meteas pa dentro. No primeiro, aínda con máis mérito, o remate do primeiro, claro. Parece Ibrahimovic. Sí, ten un aire, creo que el moralle máis o Ximén, pero sí ten un aire, Sobre todo na forma de rematar. O primeiro é Sanchillo, que me lembra moitísimo. O segundo e o terceiro son 2 goles. Son de dianteiro, como ti dicías, de poñerlle balóns e que coa testa vayan pa dentro. O primeiro é un golazo, diría que o mellor, coa bananiña de Jorge Cano e o remate
sen deixala caer, non? Sen deixala botar de Pape, que dende logo está a demostrar que se levamos anos falando del no 11 galego era por algo, por esa superioridade física, por esa capacidade para marcar goles que é tremenda e que sen dúbida está axudando moito neste grandísimo inicio do Atlético Coruña Montañeiros, que ten un grandísimo equipo, e ademais Jorge Cano viu, eu creo que como un pouco como guinda dun gran pastel, non? Que xa viña ben formado ano pasado e que este ano ten unha forma suculenta, ten unha forma suculenta. Vou volver a poñer a clasificación da preferente, o que ti dicías, Dubra e Montañeiros que gañaron os 4 partidos. Por certo, o Dubra 0-3, que levaba Bardanca 1-0, 0-1, 1-0 sí. e agora 0-3, para que despois faledes, os fica coa bola e non vale furar de que só gañamos 1-0 e 1-0ismo. Pois toma, 0-3, o bo de Dubra de Bardanca. E o Montañeiros, pois iso, aí está, 12 puntos, 4 partidos, 4 vitorias, así que, pois pa pegalle, que co por 2 está neste 11 galego número 94. Sí. Non hai preferente sur neste 11. Ai, sí que hai, Como non hai preferente sur? Manu Galego. Sí que hai. Manu Galego, sí, no 11 galego. Home, por sí, favor. Sí, bueno, e pecha este 11... Decía Iván Pucas o de Ume a Portonovo, sí, a ver, é un partido, a ver que fai Hugo San Martín no banco da Bouza. Pechando 11 outro dianteiro a uso, que non é outro que para min o gol da xornada, e mira que levamos golazos. E gol! Porque o que fixo foi tremendo. E gol! Enol Rodríguez. E gol! Club Deportivo Arenteiro. E gol Rodríguez. Que xa o puxo algún en redes sociais, non é cousa miña. E gol Rodríguez. Vaya chirlo, Vaya chirlo. A verdade é que entre o de Jaichenko, o de Manu Galego, algún de Mella, un 2-2 de Mella, o de Lombao, que é un golazo, o primeiro de Pape Galle, este de Nol, non sabería cal decidir, non sei ollo. Eu supoño que por velo no Espiñedo quedo co de Nol, que ademais tamén lle podo poñer a voz propia. Que bonito. Quedouche ben a narración, quedouche ben a narración. Sí, gustouche. Sí, claro. A mí o que faz sempre. Boing, todo? Boing, non, todo non. O de preparar o 11 a veces gustame máis que outras, pero narrando casi sempre ben. Cando saes o día anterior, ás veces un chisco menos, pero bueno, ata aí podo ler. Non sai ningún día anterior antes de narrar un partido. Vale. Bueno, terceira consecutiva do Arenteiro, Antón, ademais tiveche ali, así que tócache dar cátedra. Sí, bueno, evidentemente todos sabemos, non? De que as aspiracións do Espiñedo pasan, o sea, do Arenteiro pasan por no Espiñedo, e se ainda por riba faz boa a vitoria no Toralín, por un gol a 2 da semana pasada, chegas diante dun rival directo como era a Ximnástica Segoviana, e eres quen de vencer 2-0 nun partido que para min tivo trampa, que non foi un partido excepcionalmente bo do Club Deportivo Arenteiro, ni moito menos. A Segoviana presentou unha presión alta a todo o campo, prácticamente como é home, estivo impreciso o Club Deportivo Arenteiro nesa saída de balón, con varios erros de Mangel, tamén de Javi Moreno, que puderon perfectamente aproveitar os futbolistas, neste caso o futbolista galego, o de Redondela, Dago, de adiantar o seu equipo a Ximnástica Segoviana. Non o fixo, e no 44 apareceu Marcos Baselga, pero logo dunha gran xogada adiantar o seu equipo, e na segunda metade, sí que é certo que foi moi superior o Club Deportivo Arenteiro, mereceu o segundo... Perdón, Baselga, mérito do Bigotes, Ollo con Baselga, ten boa pinta, Sí. É que hai que falar do Bigotes outra vez, En futbolista do Zaragoza, Sí, vale, o que sexa, pero isto é como un caso mirandés. Da igual que veñan do Oviedo cedidos 7 e se despois rinden. Quero dicir, aquí da igual. A cousa é montar un equipo que compita, e a min o do Bigote, en serio, tenme abarallado. O de Alex Vázquez... Xa o falamos. Sí, por iso digo, a cousa non é que o falemos esta tempada, é que levamos cantos anos? 4 anos falando. Dende que empezou o 11 galego estamos falando de Alex Vázquez. A min, de verdade, o que fai... Bueno, perdón, prosigue, no segundo tempo ibas. No, sí, o que dicías, Diego Gómez ya no pode parecer sinxelo, pero acaban no Arenteiro, non acaban no Lugo ou no Ourense Club de Fútbol. E logo o de Baselga, o de Tarxe Aguado, o de Martín Solar, tremendo. O 2-0, obra de Nol, é un golazo de gol da xornada, é unha falta 35 metros, unha potencia, toca no largueiro na parte baixa, entra para baixo. É o gol perfecto, é o gol perfecto. Sí. Porque ademais o que dis tío, de que toque no longueiro e entre, non? Que ese mítico bote de cando unha falta vai así tan forte, prácticamente non baixa, senón que a trayectoria vai case todo o tempo
sen moverse demasiado o balón, a celebración lóxicamente é tremenda porque aí os compañeiros teñen máis na cabeza, porque non o creen o chicharro que acaba de marcar Enol, e só por este gol entra no 11, que dicilo. Non sei cales consideras os mellores do partido, porque ao final Enol entrou dende o banco, pero que con este gol, que ademais sentenciaba en contra a favor do Arenteiro, terceira consecutiva, home, a ver, entra polo golazo e polo que significa tamén pechar un partido que en algún momento puidose complicar por Arenteiro. Sí, xa che digo, a min, bueno, sí que é certo que me gustou escoller os destacados deste Club Deportivo Arenteiro, porque non, o que dixen, que pareceu un partido gris, pero unha vitoria moi coral. Ninguén sobresaiu por riba do resto, creo que foi unha vitoria de equipo do Espiñedo, de traballala, de loitala e de aproveitar o momento de facer os goles. Este gol, lóxicamente, é que non é que abra as portas do 11 galego, abre as portas de calqueira 11 do mundo. O mellor é o galego, sí, pero bueno, abre as portas de calquera. É un gol estratosférico dun futbolista que a min encántame. E co que estivemos a piques de falar, pero andaba medio chunguiño aí pola tarde, así que, sí, pois unha aperta dende aquí a Enol, unha aperta dende aquí que descanse, exactamente, que ten que gañar este que o vai necesitar o Arenteiro. Así que así quedou o 11 galego 94, Pablo Brea na porta. Liña de 3, non sei se defensiva ou non, pero liña de 3, Manu Rivas, Diego Mirapeix, David Mella, os tres da comarca santiaguesa, por dicirlo de algún xeito, neste 11 galego 94, Alex Rey, Ángel Fernández, protagonista do bazo da xornada, con el huevo de la abuela, os maiores, Manu Galego por diante, Valentín Jaichenco a dereita, Adri Lombao a esquerda, Chinito Lombao, xogadora Exalta da xornada co patrocinio de Exalta Centro Deportivo, e arriba, Pape Galle por 2 e Enol Rodríguez. E antes de que votedes polo mellor adestrador ou adestradora da xornada neste 11 galego 94 e deste a votación en Twitch, así que se alguén mira este 11 en directo e non ten conta, facede unha conta para poder votar e influir na decisión do mellor adestrador da semana. Antes, os destacados que quereñeron entrar, que non entraron e que nos deixastes nas redes sociais. Primeiro, o vídeo non de o vídeo todo xunto, senón de o vídeo. Xa fixen esta coña algunha vez, eu creo. Xa fixen esta coña algunha vez, eu creo. Grazas a Arrax por enviarnos este auténtico chirlo. Alberto Pedras, ollo, Antón, ollo. Terceira regional, terceira futgal, Pontevedra, no campo do Cruceiro do Ío. Veña, pitilliños. Enrique e Bebé estarían orgullosos, Roubo central, tócalla e sen pensalo moito, control e para dentro. Auténtico chirlo. Escandaloso. Vale que despois perdeu o SCD Pollo, perdeu 3-1 ante o Cruceiro. Para mí non perdeu. Para mí non pero perdeu. é que só con este gol xa tiveron que marchar contentos pa casa. Perderon 3-1, pero con este gol, por moito que marcara 3 o do Cruceiro, este vale por 3, O xusto sería un 3-3. Como se me marcan 7 niños, sabes? Eu xa vou contento pa casa, ¿no? Pois tremendo, e grazas sempre a Arrax por enviar, bueno, sempre é a primeira vez que fai, pero grazas por enviarnos o gol. Facendo, claro. Exactamente, ele todos, se tedes goles para reaccionar no 11 galego, destacados de calquera categoría, a que reaccionamos encantados. Máis destacados que cañaron entrar, Dani Rodríguez, que deu vaya bananiña tamén, tremenda asistencia no gol do Mallorca, Aspas, que dende o banco no día dos seus 501 partidos co Celta permitiulle sumar un puntiño ante o Girona, debería ser eterno. Tamén o noso lóstrego, Miki Villar, asistencia partita, deu asistencia do 0-1 do Jagiellonia, Vitoria, aí está o tipo, 9 de 9. 9 de 9 esta semana. Esta semana 9 de 9, agora toca contra o Copenhague, niño. Contra o Copenhague, case nada. E que se pode ver en Movistar, bueno, en Movistar, sí, Movistar, o xoves ás 9 da noite, no Multiligue, que van a racionar aí, llamo na beira no Multiligue. Ollo. Cuidado. Jagiellonia, aí está o bo de Miki Villar. Boa asistencia, ademais, Carreirón, cruza a liña divisoria, corre, case liña de fondo, retiño do área, pase atrás e para dentro. Que máis temos por aí? Jeremiah Barcia, que xa comentamos na vitoria do Depor, a defensa do Fortuna en xeral, e tamén Fer López, que fai un auténtico golazo na primeira vitoria do Celta Fortuna, Dalison e Edu Sousa do Pontevedra, que gañou no Novo Ganzábal, da terceira o pianista Antón Concheiro, tamén Iñaki Martínez na primeira e necesaria vitoria do Arousa na Magdalena, ademais era un partido dos importantes.
Tamén o comentamos Sila e Borja Rei no Boiro, Alberto Rodríguez que marcou o tanto do empate para os Somozas no Morrazo, 1-1 a Londras Somozas, Hugo Padín na remontada do Polvorín, tiña que estar contento o amigo Juan Ribeiro, empezou gañando Arteixo, acabou remontando Polvorín 2-1, na preferente calquera, pero especialmente o Capi, Pablo Mouriño, dun Ordes espectacular, calándome a boca, 4-0 ante o Arzúa, pois en o Arzúa arriba, esta fin de semana chupou 4 no campo do Ordes. Bilal do Paiosaco, gole asistencia no empate 2-2 no feudo do Atlético Escairón. Eloi Rosal, que estivo a piques de entrar, pasa que era un empate do Portonovo. Era un derbi contra o Xuventude de Cambados, pero era un empate. Sei que fixo un partidón, e acabará entrando porque acariñouno moitas veces Eloi Rosal. Mencionei nos destacados moitas veces, acabará entrando, pero é que un empate, ao final había moita competencia. Era un derbi contra o Xuventude de Cambados en Baltar, marcou o gol, fixo un gran partido, pero acariñou. Iso é o resumo. Acariñou entrar o bo de Eloi Rosal. Manel de adestrador e Quintairos de xogador nunha Arnoia que, como comentamos antes, rabuñoulle un punto o Céltica na preferente sur. Pablo Losada, o bazo da semana pasada porque marcara gol co Club Lemos, pois creo que estivo outra vez magnífico no empate do Lemos contra o Miño, e no Miño precisamente pois Sergio Infante, que no seu debut na preferente marcou no minuto 90, o tanto do empate ante o Lemos. Son moitos hoxe, temos canteira. Tamén Rulo, porteiro do Moaña, en Valdeorras, 1-1 entre o Barco e o Moaña. Rulo, porteiro, creo que estivo magnífico. No Moaña, que viña de gañar a semana pasada 3-0, entrara Pablo García. Pablo García era, verdade, Antón? Creo que sí. Sí. Pablo García Pibis. Efectivamente, Pibis. E tamén por debaixo da preferente dixéronnos Charlie do Eume, entendo que como adestrador, Sumaville, Martín Sumaville do Atlético Trelle, subiu no Yedra Seara en Twitter, é un golazo, de chilena, tremendo. Adri Campos, que marcou os 4 goles na victoria do Tomiño 4-3, e tamén Alba Lojo do Boiro feminino. Eses eran os destacados, e agora comeza a votación no chat. O adestrador da xornada. Participade porque despois non queremos queixas, cando ben resumamos como quedou o 11, non queremos queixas. E os 4 candidatos son Posi. Tes Gorxa aínda para dicilos, veme. Posi do Ordes, Raúl Jardiel ou Jardiel, non o teño claro, Antón, do Arenteiro. Eu tampouco. Miguel Sotelo do Berín e Bardanca. Primeiro digo que logo me dixo da pronunciación. Bardanca gañou 0-3, o Dubra leva 12-12, Miguel Sotelo gañou no Lourambal, o Porriño chegaba invicto e gañou Miguel Sotelo Coberín 1-2, Raúl Jardiel, o Arenteiro leva 3 vitorias consecutivas, e o Ordes gañoulle 4-0 a Arzúa. Así que a votar no chat, aí tedes a enquisa, e agora sí, Jardiel ou Jardiel? Non sei, por eso eu vou a pedir hoxe o voto da xente para Raúl Jardiel ou Jardiel para recortar o clip, mandarlo por Twitter e que diga él. Porque levo 3 semanas seguidas entrevistando a Raúl Jardiel ou Jardiel dicindo as 3 Jardiel e con compañeros nosos da radio que din Jardiel. E o speaker do Arenteiro di Jardiel. Entón igual son eu o tonto que está dicindo Jardiel. A ver, de É onde? que é de Zaragoza. Claro, é que era o que iba a dicir. Se fora catalán ou algo así, pues, claro, por exemplo, pegaba máis Jardiel, pero sendo de Zaragoza igual é Jardiel. Raúl Jardiel, aparte con J española, sabes? Claro. Ademais, Steven hoxe vin o resumo do Athletic Club de Bilbao Sevilla, que marca Jaureguizar, e o narrador di Jaureguizar. Eu quedei en plan, pero ese de País Vasco é Jaureguizar toda a vida. Pois creo que vai a ser Jardiel. Bueno, pois Raúl Jardiel, unha das 4 opcións. Vai gañar Bardanca, eu creo, Gañou Bardanca! É a primeira, non, de Bardanca? Ou estou que trabucado eu? Sí, a primeira. É a primeira, non? A semana pasada foi... Empate no último segundo. Non sei que foi, eu non fun. Votache ti. Eu non fun. No, xuro que non fun porque xa votar antes. Eu non fun. Vale, pois mira... Aprendeu alguén a votar no tempo de... no tempo de lecer. Vale, imos facer unha cousa. Como non teño batería na cámara e van casi 2 horas de directo, gañan os dous! Este 11 galego ten 2 adestradores. Máis solidario. Exactamente, gañan os dous. Bardanca e Raúl Jardiel, mellores adestradores da xornada neste 11 galego 94, que quedara así: Pablo Brea, Manu Rivas, Diego Mirapeix, David Mella, Alex Rey, Ángel Fernández, o bazo da xornada, el huevo de la abuela, Manu Galego, Valen Jaichenko, Adri Lombao, exalta da xornada, Pape Galle e Enol Rodríguez. Antón, un bico, amigo.
Aquí estamos, unha semana máis, claro que sí, aquí, onde temos que estar todos os luns pola noite. Efectivamente, seguiremos. Os xoves na radio, o resto de días nas redes, así que polo de agora sí. E nada, mañá mirade non vale furar, que vai Hugo Matos, Deixade algunha pregunta aí aos rapaces eses, que non fan malas cousas tampouco, Pois nada, un bico, veña. Vémonos no vindeiro vídeo. o directo de Fica coa bola. Hasta logo, grazas. Chao, chao.